Moi boa tarde de novo a todas e a todos. Retomamos o debate das mocións coa terceira e última moción presentada polo Grupo do Bloque Nacionalista Galego sobre a situación da planta de aluminio de San Cibrao e a problemática das industrias electrointensivas. A esta moción hai unha emenda de sustitución do Partido Popular. Ten a palabra o señor Jorquera. Moitas grazas. Nesta moción propoñemos instar a Xunta e ao Goberno Central a adopción dunha serie de medidas para salvar a planta de Alcoa en San Cibrao e outras industrias electrointensivas radicadas no noso país e na nosa comarca. O Goberno Central, porque nel en boa medida residen as competencias nas medidas que se propoñen, e a Xunta de Galiza, porque ten competencias exclusivas en materia de política industrial. E o primeiro que hai que demandar do Goberno dun país é que non sexa un espectador ante o desmantelamento do noso tecido industrial. Ten que exercer plenamente as súas competencias e ten que ter unha posición e defendela ante todas as instancias. Nestes últimos días, por exemplo, limos noticias como esta. La economía gallega lidera el desplome de las ventas en España por el impacto del COVID-19. Galicia sufre la segunda mayor caída de la facturación de la industria, el peor dato de las comunidades españolas en abril. A baixada de industria superou en 8 puntos a media estatal. E a isto pode sumarse o peche dunha industria da que de ela soa depende o 30% do PIB da provincia de Lugo. Un peche que provocaría o afundimento económico e social de toda a mariña luguesa. A Coruña non é allea a este problema. Na nosa comarca hai unha forte presenza de industrias electrointensivas ameazadas como Alcoa polos elevados custos enerxéticos. Ademais, o peche da planta de San Cibrao poñería en risco a supervivencia dun sector estratéxico, como é o da produción de aluminio, engadindo aínda máis incertezas o futuro da antiga planta de Alcoa da Coruña, por moito que agora non está en mans desta multinacional norteamericana. Por iso, urxe unha solución definitiva á industria electrointensiva, mas non abonda con iso. Defendemos, como reclaman os traballadores, a intervención de Alcoa para retornar ao ámbito público. Quero lembrar que Alcoa pertencía a Inespal, unha empresa pública que foi vendida a Alcoa a precio de saldo polo goberno Aznar. Que haxa esta intervención, como están intervindo moitos estados europeos, empresas que consideran estratégicas para evitar que a crise provocada polo coronavirus afecte o futuro destas industrias, ou, como volvo a lembrar, interveu o goberno italiano e o goberno sardo para reflotar unha fábrica de aluminio en Cerdeña. E na moción defendemos tamén unha tarifa eléctrica galega. Galiza é un grande produtor eléctrico. A terceira parte da electricidade que producimos destínase a satisfacer as necesidades de consumo de outros territorios, mas pese a que a Galiza tivo que asumir os custes sociais e medioambientais, o establecemento dunha tarifa única para todo o Estado impediu que o noso país se puidese beneficiar dunha tarifa máis barata. E isto non prexudica só os cidadáns, pon en risco o futuro de industrias altamente dependentes da electricidade con forte presenza no noso país. Os argumentos que se nos deu até agora, cando defendimos esta proposta, foron de traca. Sei que unha tarifa galega atentaría contra a unidade de mercado, mas, en cambio, parece que non atenta contra a unidade de mercado pagar máis pola gasolina, pagar máis polas peaxes, que o salario medio ou que a pensión media dos galegos sexa máis baixa que a media estatal. E, dende o noso punto de vista, é posíbel se hai vontade política. De feito, no acordo de investidura do presidente do Goberno Central, suscrito entre o BNG e o PSOE, o Goberno comprometeuse a estudar posíveis compensacións tarifarias ás comunidades produtoras excedentarias de enerxía eléctrica, estou facendo lectura textual, para abaratar a factura da luz, actuando sobre o custo do transporte de forma que se compensen os custos sociais e ambientais producidos. Estas son as razóns que fundamentan a moción. Non imos a aceptar a emenda presentada polo Grupo Popular e solicitamos o apoio a esta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Mixto, señora Martínez. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ao comezo do pleno limos unha declaración institucional co consenso de todas as partes, partindo de que todo apoio ao mantenemento desta industria é benvido, pero si nos preocupa o punto 1.1 da moción dos acordos,
en canto á nacionalización da planta. É importante destacar a diverxencia do propio Goberno central. Mentres o señor Pablo Iglesias pide a nacionalización, o Goberno, a través do secretario de Estado de Industria, Raúl Blanco, rexeita a intervención de Alcoa. Consideran que unha nacionalización non é a solución á planta de San Cibrao. Por parte do propio secretario de Estado, asegurouse que o Executivo Central apoiará todo aquel proxecto viable que manteña os postos de traballo na Mariña lucense. Encaixa Alcoa nesta fórmula? Se facemos caso ás razóns dos novos propietarios para pechar, a resposta non é afirmativa. Se o custo da enerxía e o mercado do aluminio mantéñense igual, a nacionalización non arranxaría nada máis e, ademais, provocaría denuncias dos seus competidores, algo que se acaba de facer en Ryanair contra as axudas estatais á aerolínea alemana. Outra cousa sería se un estudo solvente ou unha intervención da xestión, como pide a declaración institucional, auditando e fiscalizando, se demostre que Alcoa é viable cunha xestión adecuada. Antes de saber iso, antes de votar campás ao bo da nacionalización, é tanto como ofrecer un bote salvavidas avariado e sen garantías de éxito. A solidaridade cos traballadores non xustifica propoñer alternativas pouco realistas, senón que exixe ideas de control e supervisión posibles e aplicables en situacións similares. Por que nacionalizar só Alcoa e non calquera outra empresa en crise? De que dependería rescatar unhas e non outras? Aínda que nacionalizar xa non sexa unha herexía en Europa, non debemos comprometernos a alimentar falsas ilusións cando tantas persoas se xogan o seu posto de traballo. Por iso, como si apoiamos o resto dos puntos dos acordos da moción, ímonos a abster para apoiar o resto. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Pola Marea Atlántica, señor Lema. Ben, boa tarde. Como ben di a señora Martínez, estamos no terreo dos dogmas, non no terreo da necesidade. Nacionalización, decía a exministra Teresa Rivero, que era propio de gobernos comunistas. Gobernos comunistas como o de Barack Obama, que nacionalizou cando fixo falta General Motors, ou como o da señora Merkel, que acaba de insertar 9.000 millóns de euros en Lufthansa para impedir a súa bancarrota e, por certo, está tamén parcialmente intervida polo Estado. Estamos no territorio dos dogmas, no que, efectivamente, o señor Jorquera explicaba como a autonomía do mercado, a liberdade do mercado. Por suposto, unha gran falacia. Unha gran falacia, non digo só os exemplos que acabo de citar, a General Motors que o presidente posterior, Trump, non se atreveu a privatizar de novo, non? Ou o que acaba de facer vía pragmatismo, vía necesidade, a presidenta de Alemanha, a campeona do neoliberalismo a nivel de Europa. Entón, o que estamos vendo é que os países centrais da economía non son dogmáticos. Eles, as regras que impoñen vía institucións internacionais como a institución do comercio, a World Trade Organization e outras, aplícanas en terceiros países, pero para sí mesmos non. Esas receitas da liberdade do mercado non imperan cando se tocan órganos neurálxicos da súa economía. Aí, por suposto, son keynesianos ou, como diría a señora Rivero, comunistas, que creo que tamén é outro dos termos que se aplica. Temos que dicir claramente, o modelo neoliberal en España fracasou. Creou un país con un modelo productivo que está fracasando novamente. Aposta polo ladrillo e aposta polo turismo. No 2008 estoupou a burbulla do ladrillo e ora acaba de entrar nunha situación crítica o sector turístico. Se España quere ir cara a outro tipo de economía, necesariamente ten que haber intervención estatal. Ben pola vía de intervención, ben pola vía da regulación. Porque no caso da Alcoa súmanse dos factores. Houbo, como ben citou o señor Jorquera, unha privatización no 95 seguida dunha desregulación do mercado enerxético no 98. Con estes dos factores sobre a mesa, España renunciou, de feito, a ter calquera posibilidade de unha industria competitiva. O que ten son oligopolios enerxéticos, oligopolios financeiros, pero iso, por suposto, crea riqueza para un número moi pequeno de persoas, pero, desde logo, o que dá lugar é o sistema, digamos, o tecido económico que estamos vendo que fracasa. Por tanto, ao contrario, nós, non por dogmatismo, senón por necesidade, si creemos na intervención do Estado na economía. Pensamos que é imprescindible, desde o punto de vista da intervención,
da participación no capital das empresas ou desde o punto de vista da regulación. O que estamos enfrontándonos agora é o final dun modelo fracasado que impuseron as políticas do señor Aznar hai 25 anos. Aquí estamos chegando ahora a este país completamente terciarizado, incapaz de ter unha industria a que agarrase en tempos de crise como estes. Por tanto, compre darlle a volta a ese modelo. Ese modelo xa fracasou. Os países centrais, os países que mandan, xa hai tempo que renunciaron a él, en defensa dos seus propios intereses. Sin embargo, os países que non son do centro, os países periféricos, como España, obedecen fielmente as consignas deses países centrais que eles mesmos incumpren. Por tanto, remato, señora alcaldesa, disculpe, nos pensamos o xusto contrario, que é preciso avanzar noutra dirección. Disculpamos, ese sí, na posibilidade de que a tarifa eléctrica galega sexa de aplicación inmediata. Entendo que tal vez cando pedimos 100 como é a intervención podemos pedir 1000 como é a tarifa eléctrica galega. Eu penso que tal vez sería máis interesante falar da reversión para o público das concesións dos atos de auga cando estes cheguen ao fin do seu período concesional. Pero ese sería outro debate. En todo caso, creo que compre que votemos todos juntos a favor da Alcoa e da súa continuidade nestes momentos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Polo Grupo Municipal Popular, señora Peñalosa. Buenas tardes a todos los presentes y a los que nos siguen por streaming. Tenemos nuevamente en este pleno una moción sobre la problemática de las electrointensivas y la verdad es que en un principio no nos dábamos cuenta que era lo que había cambiado desde el apoyo unánime a Alu Ibérica y por ende a Alcoa. El PSOE de A Coruña y su alcaldesa, la señora Rey, han enviado un escrito tanto al Gobierno central como a la Xunta para que se cumpla lo aprobado en este pleno. La verdad es que esto no ha cambiado. El Gobierno por ustedes sustentado, señor Jorquera, ¿ha aprobado un estatuto de las electrointensivas? La verdad que no. La señora ministra de Trabajo, por cierto, de su partido, señor Lema, ¿ha dado algún argumento para demostrar su compromiso con los trabajadores gallegos de las electrointensivas? La verdad es que no. El señor Caballero ha apoyado a la Xunta en defensa del empleo industrial, demandando al Estado el cumplimiento de sus obligaciones. La verdad es que no. Lo único que se le ha ocurrido decir es que el Estado ya había invertido lo suficiente en los trabajadores de las electrointensivas. Y el señor Sánchez ha venido a Galicia, aunque sea en campaña electoral, con el estatuto de las electrointensivas debajo del brazo. La verdad es que no. Venir sí que ha venido a Ourense, lejos de Alcoa y de Alu Ibérica, pero ni siquiera se ha reunido ni ha hablado con los trabajadores. Venir por venir no es muy útil. Lo único que ha cambiado es que ustedes, señor Jorquera y señor Lema, ya han abandonado a los trabajadores y sus reivindicaciones. Y eso puede ser por dos motivos. Porque se han dado cuenta, como les decíamos en el pleno anterior, que no llega con aparecer en las concentraciones de apoyo y luego no hacer nada. Pero eso no era lo que nosotros pretendíamos. Nosotros queríamos que hicieran algo. O porque el hecho de que no estuviera convocado por todos los sindicatos no les pareció suficiente. Cualquiera de las dos causas les deja mal, o mejor dicho, muy mal. Uno, no se puede limpiar tan fácilmente la conciencia presentando una moción que saben tan bien como nosotros, como nos ilustró la señora Fontán, que en el Pleno del Ayuntamiento no están obligados a cumplirlas. Yo no les voy a recitar a Pablo Neruda como hizo mi compañero el señor Rodríguez, ni a musitar como le contestó la alcaldesa. Yo les voy a leer las palabras de Yolanda Díaz en la Comisión de Industria de hace menos de un año, cuando aún no era ministra, claro, y le decía a la ministra Maroto. Su intervención y su noticia respecto a lo que va a hacer aquí hasta el 30 de junio para salvar los 700 puestos de trabajo directos que hay en Alcoa y los 2.000 indirectos que tenemos en ambos centros productivos es muy hábil. Despejar el problema para la Xunta de Galicia y para la Junta del Principado. Usted sabe, como yo, que ni la Xunta ni el Principado tienen competencias, por ejemplo, en arreglar el precio de la energía en este país. Por tanto, es muy hábil. Se saca la presión y la alarga para la Xunta y la Junta del Principado. Pero es que es su obligación resolver estos problemas. Si, como este grupo considera y usted considera en su intervención, estamos hablando de un sector estratégico. Cierro las comillas. La ministra gallega de Podemos, que además es la de Trabajo, ha dejado abandonados a los trabajadores de las electrointensivas.
Esto solo tiene una solución, que es poner a Galicia por delante y a los trabajadores de nuestra industria. Ya acabo. Eso se ve reflejado en los datos que han salido hoy del paro. Galicia es la comunidad donde más baja el paro en el mes de junio en números absolutos y la segunda en números relativos. Por eso decimos sí al COA, sí a Alu Ibérica, sí a la industria electrointensiva gallega, sí a ENCE, sí a Meirama, sí a Asponte, sí a nuestras conserveras, sí a la Edar de Bens, entre otras. En definitiva, decimos sí a Galicia. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Peñalosa. Pecha o debate polo Grupo Socialista, señora Martínez Zacón. Moitas grazas, alcaldesa. Boa tarde a todas e todos. Con respecto á petición do BNG sobre a situación da planta de aluminio de San Cibrao, lembrar e poñer en valor todo o esforzo que dende o Goberno local e estatal se está facendo para a defensa do noso tecido industrial e do mantenimento dos postos de traballo da planta de Arcoa. Para o Partido Socialista é central a importancia de definir e levar a cabo unha política industrial eficiente para a nosa comunidade, recuperando a importancia da nosa riqueza. Perdón, me quedé sin voz. E recuperando a importancia da nosa riqueza enerxética, garantindo os postos de traballo e abaratando os custos de produción. Por iso vimos renunciando, dende fai tempo, a inexistente política en materia industrial. Todos sabemos que a Xunta de Galicia ten plenas competencias en materia de industria e de fomento de actividades económicas, así como de emprego, e soamente hai que consultar as hemerotecas para ver que o actual Goberno da Xunta de Galicia nunca solicitou ao anterior Goberno do seu mesmo color unha aprobación do Estatuto dos Consumidores Electrointensivos. E soamente este novo Goberno do PSOE avanzou neste último ano na súa elaboración para beneficio de todas as galegas e galegos. O señor Feijóo pide que solucionemos o que el non fixo en 11 anos. 7 co señor Rajoy como a presidenta do Goberno. 11 anos en política industrial de inacción onde nin sequera mantivo a industria existente cando chegou a Xunta. O Goberno estatal, en 2 anos, aportou á planta de Alcoa de San Cibrao 38 millóns de euros. Non foi sen tempo que o PP diga, en palabras do señor Feijóo, non nos podemos permitir el lujo de perder nuestra industria básica, ou o conselleiro Francisco Conde, non se poden perder postos de traballo en industrias tan que son viables económicamente. Parecen que non tiveron responsabilidades de goberno en todos estes anos. Non queremos lembrar nin facer sangre co fracaso da actual Xunta con temas como Pemex, os alimentos lácteos ou a nefasta política eólica e todas as consecuencias negativas para a nosa economía industrial e o noso emprego que estamos sufrindo as galegas e os galegos agora mesmo. Por iso, pese a discrepar en algún punto, apoiaremos o sustancial, unha política industrial ambiciosa e eficiente para Galicia, abaratamento dos custos de produción, mantenimento do emprego, colaboración entre administracións para sacar adiante o Estatuto do Consumidor Electrointensivo, desta moción que presenta hoxe neste pleno BNG, porque nós, ao contrario do Goberno da actual Xunta de Galicia, si creemos no potencial enerxético de Galicia, nunha Galicia equitativa, ecolóxica, punteira, cunha política industrial eficiente ao servicio dos galegos e galegas. E por iso de aí surte o forte compromiso do Goberno central actual, a diferencia do anterior, coa actividade productiva e industrial da nosa terra. Destacar que neste pleno acabamos de aprobar a ampliación de instalación de Soua Denco Carbón Spen S.A., empresa cunha cifra de negocio importante e que conta con 157 traballadores. Este Goberno municipal vai favorecer o desenvolvemento industrial en Coruña, como neste caso na Grela. O Partido Socialista, onde queira que este, facilitará, apoiará e impulsará as medidas e acción que redundes en beneficio do noso pobo. Isto foi, é e será incuestionable para nós. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Martínez Zacón. Procedemos a votar, en primeiro lugar, a emenda do Partido Popular e despois a moción. Votos a favor da emenda? Moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Abstencións? Queda rexeitada a emenda. Pasamos á votación da moción. Votos a favor da mesma? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a moción. Moitas grazas ao Bloque Nacionalista Galego. Turno xa para a Marea Atlántica. Primeira das mocións sobre a situación dos servizos sanitarios e sociosanitarios tras a crise do COVID-19. Non hai enmendas a esta moción. Ten a palabra a señora García. Gracias.
Hoxe pola tarde falarán neste pleno a representación das traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar, a quen queremos saudar. Saudar e agradecer por un traballo realizado dende hai moito tempo, con moitísimo esforzo físico, esforzo emocional, desgraciadamente, como tantas veces ocorre nestes traballos relacionados cos coidados, traballos moi feminizados, pois un traballo pouco recoñecido e moi precarizado. Se isto xa era así antes da epidemia do coronavirus, a pandemia o que fai é expoñelas aínda máis á primeira liña de contaxios e non dotalas dos medios mínimos necesarios para protexerse elas e protexernos aos demais. Agora chega a nova normalidade e creemos que deron un exemplo de responsabilidade e de bo facer no desempeño das súas funcións. Falamos das traballadoras do Servicio de Axuda ao Fogar, pero tamén do persoal sanitario, do persoal sociosanitario, do persoal de traballos sociais que estiveron, sen dúbida, en primeira liña abordando esta etapa tan difícil. A sociedade recoñeceu de maneira unánime ese traballo e esa dificultade derivada de tantos anos de recortes e de política neoliberal que conduciu a unha absoluta debilitación destes servicios e a privatización de moitos servicios. Non compartimos ese modelo que desemboca en un detrimento da calidade asistencial, na falta de traballo digno do persoal contratado e que prioriza, como en tantos outros casos, o beneficio empresarial. Con este contexto, a Xunta de Galicia saca unha medida estrela que é un bono de 250 euros para gastar en establecementos hostaleiros e iso que nos indica é que non entenderon nada, non entenderon onde está o problema, non entenderon realmente que ensinanzas nos deixou a pandemia, non entenderon o que lle están pedindo os colectivos sanitarios, sociosanitarios, non entenderon realmente as ensinanzas que nos deixa o COVID. E non é algo que digamos nós, é algo que di a plataforma SOS Sanidade Pública, que di o colectivo Enfermeiras en Loita, que di a Plataforma Galega de Traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar, que di a Plataforma Modepen, que estaba hoxe no pleno, que din os sindicatos médicos, que din os colexios oficiais de médicos e que din incluso os colexios oficiais de traballadoras sociais. O que están pedindo son máis medios, máis recursos, máis estabilidade laboral e, por fin, poder sair da precariedade nestes sectores que, a fin de contas, o que están cuidando das nosas vidas. A nivel municipal, a pandemia tamén fixo que se incrementara a demanda dos servizos sociais municipais, que se conducira a unha enorme sobrecarga de traballo no persoal municipal destinado a estas tarefas e dende a Marea Atlántica propuxemos dende o primeiro día o reforzo de persoal e o reforzo de recursos na área de benestar, amparándose nas directrices que estaban emanando do Ministerio de Madrid. O obxectivo, coidar a quen coida. Por eso, traemos aquí toda unha serie de acordos que instan a diferentes administracións a poñerse a traballar e a correxir as deficiencias detectadas nestes ámbitos. Incrementar o investimento e poñer fin aos contratos precarios, desculparse públicamente pola enorme metedura de pata do bono dos 250 euros, a apertura inmediata dos centros de día, a construción de residencias públicas e o rescate daquelas que se atopan en réxime de xestión indirecta, a fiscalización por parte do Goberno municipal das empresas concesionarias do Servicio de Axuda no Fogar, o reforzo da plantilla de traballadoras dos servizos sociais municipais, a convocatoria do Consello Municipal da Saúde para chequear con eles cales son esas necesidades e cales son eses reforzos que necesitan por parte de todas as administracións. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Polo Grupo Mixto, señora Martínez. Moitas grazas, señora alcaldesa. Como xa mencionaba na moción sobre as residencias, a crise do COVID deixou ao descoberto moitas carencias nos servizos sanitarios e sociosanitarios e abriu unha perda de confianza enorme nos profesionais sanitarios que necesita ser recuperada para non resentir máis o noso sistema. E de novo recurro a expertos para atreverme a dicir que calquera solución pasa inevitablemente por unha política de contratación e retributiva. Os nosos sanitarios, os que conseguen que a nosa sanidade estea nos primeiros postos do mundo, como dicía antes, tamén conseguen a costa de reducción de recursos. Se comparamos soldos, os médicos españois cobran 2 veces e media menos cun francés ou un alemán,
3 veces menos que un médico británico, 5 menos que un sanitario en Estados Unidos. Esta desigualdade provoca a emigración dos nosos profesionais a onde encontran mellores condicións. Outra das solucións podería pasar pola estabilidade laboral. O grao de interinidade neste país é do 30%, un de cada 3 sanitarios é interino. As especialidades, ademais, non teñen o recoñecemento que se merecen. Curiosamente, dúas das que máis traballaron nesta pandemia, das máis expostas, como son os médicos de urxencias e as enfermidades infecciosas, levan anos intentando conseguir o recoñecemento da súa especialidade. Semella que despois de todo o acontecido é hora de que as recoñezan. É fundamental tamén garantir unha formación continuada dos profesionais, garantir que os obxectivos desa formación sexan positivos para o Sistema Nacional de Saúde. Deberíamos tamén facer unha reordenación das profesións sanitarias, aproveitar máis o potencial da enfermería. Temos neste país, por cada 100.000 habitantes, unha terceira parte de enfermeiras que ten, por exemplo, Alemanha. Moita culpa deso tamén teñeno a emigración destas profesionais que non encontran aquí unhas condicións laborais nada adecuadas, con contratos encadeados continuamente e sen ningunha estabilidade laboral. E unha vez máis insisto en que o que está a pasar na nosa sanidade non é culpa dos gobernos que están agora mesmo, é un cúmulo de moitos anos atrás. Datos en Galicia, a metade do presuposto da Xunta nas últimas 2 legislaturas é para a sanidade. Si descendeu o gasto orzamentado para a sanidade desde 2010 ata 2014 por culpa da crise de 2008, pero a partir do 2015 empezou a subir. No 2017 xa foi máis alto que nunca e seguiu subindo. Si baixou a porcentaxe do presuposto con respecto ao PIB, pero foi en toda España. Hai que deixar de botarse culpas entre uns e outros e buscar un consenso entre todas as forzas políticas. Un acordo institucional para a nosa sanidade será a única maneira de encontrar solucións. Imos votar a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Farmacéuticas, enfermeiras, mulleres traballadoras do Servizo de Axuda a Domicilio, traballadoras sociais, profesoras, limpadoras, caixeiras, persoas, mulleres que traballan nas residencias de maiores. Se algo nos quedou claro na crise da COVID é que os traballos máis esenciais da nosa sociedade están enormemente feminizados. E ou como lle agradecemos, non, ás mulleres... Perdón un momento, señora Beira, por favor, garden silencio. Grazas, porque tampouco, a mí resulta un pouco difícil concentrarme cando teño aí no campo visual, en fin, conversas, non? Continúo. Como lle agradece, non, a sociedade ás mulleres que exercen estes traballos esenciais pois o seu labor, a súa entrega e moitas veces pois arriscar a súa propia vida, non? Porque nesta crise houbo moito deste persoal que non tivo os equipos de protección individual debidos, pois con traballo precario. Con traballo precario podemos falar de canto se lle paga as limpadoras, que tan necesarias foron nesta crise, podemos falar como se lle paga o persoal do Servizo de Axuda a Domicilio, podemos falar tamén de se teñen seguridade ou non nos seus propios traballos e se as empresas as fornecen ou non dos equipos de protección individual, non digo agora na crise da COVID, sino tamén anteriormente, non? E como lle agradece a sociedade, como lle agradece os Sergas, ás enfermeiras, ese traballo esencial? Pois agradécello con contratos diarios, con contratos por hora. Agradécello agora nunha xestión da COVID, que supoño que o dirán desde o Partido Popular, que se contratou un reforzo para a COVID de non sei cantos milleiros de profesionais, porque todo o contan así por milleiros. Pois o certo é que agora mesmo o persoal que estaba contratado pola COVID está no Servizo Galego de Saúde e as persoas que estaban na listaxe de substitución non poden estar traballando e a xente que estaba por reforzo da COVID está cubrindo baixas e cubrindo pois outro tipo de contratacións, non? Saltándose, por certo, pois acordos laborais e demais, non? E como lle agradece os Sergas ou como pretende agradecerlle os Sergas, os sanitarios, a súa entrega, moitas veces arriscando a súa vida?
pois pretende compralos, máis ben, mellor dito, que agradecéndollo con 250 euros de bono pois para gastar no sector turístico, non? Pois a verdade é que eu creo que é de honrar e de nomear a reacción dos profesionais e das profesionais que non aceptaron que se lles comprase con estes 250 euros. É de honrar esa reacción, porque a verdade é que o que compre no Servizo Galego de Saúde é estabilizar o persoal, o que compre é reforzar a atención primaria e o que compre é tomarse en serio a saúde pública do noso país. E iso é o que non fai o Partido Popular, iso é o que non fai o Goberno de Feijóo. Pero non se preocupen que máis pronto que tarde poderemos construir unha nova Galiza onde a saúde importe de verdade. Moitas grazas, señora Beira. Por favor, a xente que está no palco tamén se lle escoita desde aquí. Era mellor cando estaban separados, de verdad. Polo menos estaban máis caladiños. Polo Grupo Popular, señora Gutiérrez. Gracias, señora alcaldesa. Ha llegado la nueva normalidad y con ella un periodo de retorno paulatino a las actividades sociales y económicas que se desarrollarán bajo las nuevas condiciones de vida que evolucionan y que continuarán haciéndolo, parece que para siempre ya. Esta evolución debería afectar a muchos conceptos con los que conviven los ciudadanos, a todo y a todos. Cuestión diferente es cómo evolucionan las opiniones, especialmente de los señores de la marea al respecto, que permanecen anclados en sus mantras, a pesar de que a veces las cosas cambian y estos cambios siempre tienen una razón de ser. Todos vamos a estar de acuerdo en que en estas circunstancias todos los recursos profesionales, sanitarios y afines que se han comportado con la mayor de las eficacias, con arreglo a las circunstancias y a los recursos vividos. Y a pesar de ello, muchas familias se han visto tristemente afectadas. Ahora bien, ¿ustedes se imaginan qué hubiera sido de la atención sanitaria en el CHUAC en esta pandemia sin la inversión que hizo la Xunta de Feijóo en el 2009? 100 millones de euros. Efectivamente, señora Beira, nosotros contamos lo que aportamos, no nos estamos inventando nada. Y esta inversión supuso multiplicar por 5 la superficie de las urgencias, supuso incorporar 15 nuevos quirófanos, construir la nueva central de esterilización, mejorar un 10% el número de consultas, atender a un 10,5% más de urgencias. Es fácil hacer otro tipo de inventario cuando no se gobierna, cuando se habla desde el estrado, pero bueno, luego la realidad es otra. Quizá sea necesario recordar que el presupuesto sanitario creció un 13% desde que el PP gobierna, que hay 3.547 profesionales más que cuando el PP llegó a la Xunta, 520 camas más, 1.013 enfermeros más, el 37% de quirófanos más. En el futuro está previsto mantener e incrementar los recursos, priorizar la atención primaria en las convocatorias anuales de oferta pública de empleo del Sergas, que agotarán las tasas máximas de reposición fijadas por el Estado y que, en el caso de eliminarse, convocarán todas las vacantes existentes con el fin de que se pueda llegar a 3.500 plazas convocadas. Después de esta pandemia, ¿les parece mal a ustedes que el señor Feijóo haya comprometido 400 millones de euros para construir un nuevo CHUAC? Esto permitirá disponer del doble de superficie, de un nuevo edificio de investigación, el doble de urgencias, un 50% más de consultas, un 30% más de quirófanos, un 15% más de camas, un 90% más de hospital de día y mejoras en el Lavente de Lago y en Oza. Entonces, todo esto, que como la señora dice, contamos por miles, contamos lo que es, miles, cientos, unidades, lo que es. Bueno, dada mi opinión al respecto, hablaré de los centros de día. En cuanto a los centros de día, la Xunta ha trabajado con este sector en la preparación del reinicio de su actividad. De hecho, ya ha anunciado que su apertura se producirá el 15 de junio y durante estas últimas semanas el trabajo realizado consistía básicamente en que el personal haya recibido la formación específica que necesitaba, se les han facilitado las recomendaciones sanitarias necesarias para que pudieran reabrir de forma segura, se les han suministrado los equipos de protección y los centros han preparado sus protocolos de seguridad, higiene y prevención, cumpliendo con el plan de reactivación en el ámbito sanitario. El Gobierno gallego ha actuado con prudencia en este ámbito, que es algo bastante importante en esta situación. Ha escuchado en todo momento las opiniones de los representantes del sector y de la comunidad médica, cumpliendo con el compromiso de normalizar progresivamente la situación de estos servicios. Finalmente, haré una referencia al cheque turismo sanitario. Tanto el presidente de la Xunta como el consejero
Ya han pedido disculpas públicas por la manera de comunicar el bono solidario, puesto en marcha por la Consellería de Cultura y Turismo. Lo que se pretendía era estimular la demanda turística. Se pensó que sería de justicia dárselo a los profesionales que más sufrieron en esta pandemia. No es un incentivo a los trabajadores sanitarios, ni mucho menos, ni el reconocimiento de sanidad a sus profesionales. Es un bono para impulsar uno de los sectores económicamente más afectados, atendiendo a una petición formulada por el sector turístico. Solicitarlo será absolutamente voluntario. Nada más, gracias. Moitas grazas, señora Gutiérrez. Pecha o debate a señora Neira polo Grupo Socialista. Gracias, señora alcaldesa. Procuraremos estar en silencio. Si nos tenemos que separar, nos separamos. La cuestión que aquí se plantea, bueno, en primer lugar vamos a votar a favor de esta moción y voy a tomar para comenzar mi intervención el hilo de la intervención que acaba de hacer usted, señora Gutiérrez, fundamentalmente en relación a los centros de día. Yo me imagino que ser líder en comunidades autónomas es la última que abre los centros del día, no creo que sea nada para estar orgullosos. Decir que se abren los centros de día después de haber estudiado los protocolos de apertura para hacerlo en las debidas condiciones y escuchando al sector es no haber escuchado por parte de su grupo municipal pues lo que dice el sector. Lo cierto es que el sector lleva reclamando que se abran los centros de día en esta comunidad autónoma de la misma manera que se han ido abriendo de manera paulatina en otras comunidades autónomas. Y la respuesta que se les da es que los centros de día no se abren hasta septiembre. Posteriormente empiezan a decir que se abrirán solamente para tratamiento terapéutico y hoy, por fin, esta mañana, deciden que se abren el 15 de julio. Yo creo que decir que un sector como son los centros de día, con lo que eso conlleva también para la conciliación de muchas familias, para el cuidado terapéutico de muchos de nuestros mayores que no están ingresados en residencia, como esa parte intermedia entre la vida autónoma y la vida de ingreso en una residencia. Bueno, pues decir que se abren el 15 de julio y que se hace de una manera responsable y rápida no es, desde luego, un ejemplo de gestión. Lo cierto es que en los centros de día, alcaldes de todo signo, también nuestra alcaldesa, piden al presidente de la Xunta de Galicia su apertura, pero del Partido Socialista, de otros partidos políticos, también del suyo, y que tardan, como tardan en dar respuesta en muchas ocasiones desde la Consellería de Política Social, no así en otras consellerías, que todo hay que decirlo, tardan en dar respuesta a lo que tiene que ser. De la misma manera que cuando hablan de la apertura de los centros sociocomunitarios, de la misma manera que cuando desde las administraciones locales no se sabe muy bien a escasos días de empezar los campamentos si se pueden abrir los centros cívicos, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo tanto, bueno, hablar de esta cuestión y hacer gala de una gestión más que mejorable no hace precisamente mucho alarde de veracidad. Por otra parte, yo no voy a entrar en el tema de lo que han sido los recortes sanitarios porque son evidentes, son notorios y son palpables. Y no vamos a hacer aquí clases de economía sobre lo que es la evolución de un presupuesto en el ámbito de la Xunta de Galicia. Y respecto al refuerzo al que aludía la señora García del personal en el área de bienestar social, el personal de bienestar social está siendo reforzado. Ya tenemos 10 personas trabajando en este momento, 5 de la parte técnica, 4 trabajadores, trabajadoras sociales, un educador y 5 personas de administración general que nos hacen mucha falta. Por no decir que la rapidez con la que se han ido cubriendo las bajas o otro tipo de situaciones dentro de nuestro personal, bueno, pues hacía mucho tiempo que yo sigo las palabras de mis compañeras, no se veían en un área que efectivamente ha hecho un esfuerzo mayúsculo por parte de sus trabajadores para dar respuesta en un momento. Nada más, muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Imos xa a votar a moción. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Ben, queda aprobada a moción. Segunda moción da Marea Atlántica pola incorporación de políticas medioambientais a unha saída transformadora da crise. Señora García, ten a palabra. Sí, gracias.
Esta semana vivimos temperaturas de 38 grados centígrados no círculo polar ártico. A Axencia Española de Meteoroloxía advertía da posibilidade de que se acheguen ciclóns ás costas galegas, ás costas atlánticas. Tanto a Coruña como a súa área de influencia nos amosa outros sinais de alarma, dende estes fenómenos meteorolóxicos extremos, os anegamentos que afectan a cidade cada vez con maior frecuencia e colapsan a rede de saneamento, a seca, que mencionaba o señor Rodríguez antes, que se reitera con cada vez maior frecuencia na área metropolitana e que nos obriga a buscar outras fontes de auga. Debatemos os usos do borde litoral de maneira intensa, sen mencionar tantas veces que está prevista a suba do nivel do mar. Onte pechaba a central térmica de Meirama e graves amenazas se ciernen tamén sobre outras industrias electrointensivas, Alcoa, Aluibérica, etcétera, nas que seguramente o incremento do prezo da enerxía e tamén o prezo do mercado de emisións de CO2 non é o único factor, pero tamén influe en que deixe de ser un negocio interesante para as corporacións internacionais. Eu creo que realmente se algo nos ensinou esta pandemia, e debería esta pandemia servir para correxir erros do sistema que se demostraron de maneira manifesta, é que non se fixeron caso ás advertencias da comunidade científica, non se adoptaron as medidas preventivas nin a previsión necesaria para facer fronte a retos importantes de futuro, e un deles, eu creo que é consenso da sociedade, é a emerxencia climática. Existe o risco agora mesmo na premura de abordar efectivamente a reconstrucción económica que vai necesitar unha intervención pública brutal. Existe o risco de que a cuestión climática e a emerxencia climática volva a quedar atrás. Hai síntomas tamén que nos fan prever esa evolución. Por exemplo, diminúe enormemente o número de usuarios, de persoas usuarias do transporte público sen que haxa estrategias para contrarrestar ese aluvión de coches que se aveciñan para as nosas cidades. O que nos gustaría pensar é que as políticas medioambientais, ademais deso, son un motor de desenvolvemento. Tamén moven sectores económicos, tamén contribúen a previr riscos, contribúen a aforrar enormes desenvolvementos económicos, incrementan a eficiencia, potencian os recursos locais e potencian, polo tanto, tamén o emprego local e impulsan sectores innovativos e sectores de futuro. Nos preocupa que vemos neste goberno pouco interese, pouca iniciativa na cuestión medioambiental, ben sexa no relativo ao cambio climático, como ao relativo da biodiversidade, como a protección das augas, como a xestión de residuos. Non sabemos se é falta de iniciativa ou falta de interese, pero chega un momento que case recomendaríamos o cambio de nome da Consellería de Medio Ambiente á Consellería de Servizos Urbanos ou Consellería incluso de Plan de Choque de Limpeza. Creemos que hai moito que facer e por iso instamos ao Goberno municipal a tomar medidas no eido do aforro e a eficiencia enerxética. Aí está o operador enerxético municipal e outras moitas medidas que forman parte dos compromisos de investidura e de orzamentos. Continuar cos procesos de rexeneración urbana, sobre todo coa rehabilitación, humanización e naturalización dos barrios, as estrategias de residuo cero, as economías de proximidade e os sectores estratégicos adaptados á transición enerxética, as medidas fiscais que bonifiquen as boas prácticas ambientais, aí está parada a bonificación á compostaxe individual, e introducir cláusula da contratación que incentive tamén esa compra pública responsable. No segundo acordo que propoñemos, instamos a Xunta de Galicia e ao Concello a que deseñen estrategias de fomento do transporte público urbano e interurbano. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Polo Grupo Mixto, señora Martínez. Grazas, señora alcaldesa. Resulta lóxico estar a favor desta moción. Todos somos conscientes da necesidade de ir dando pasos cara a medidas de eficiencia enerxética, de rehabilitación, medidas encamiñadas a transformar os barrios en zonas máis naturais pensando na calidade de vida das persoas, nunha economía circular que faga fincapé no ciclo da vida, na que os recursos se utilicen todo o máximo posible e para que se terminen eliminando os refogallos residuais na súa totalidade. Ademais disto, fomentar o consumo de produtos autóctonos, apoiar os nosos comerciantes locais e conseguir que todos nos involucremos mellorando as nosas actitudes cara ao medio ambiente tamén son xestos que contribúen. Tamén a fiscalidade ecolóxica, entendida como contratación pública ecolóxica no obxecto da Unión Europea de alcanzar un 50% das licitacións e o financiamento e investimentos a favor do medio ambiente. Son tamén instrumentos económicos que, unidos ao control e reducción de subvencións prexudiciais para o medio ambiente, súmanse
formando parte do conxunto de medidas da normativa ambiental en España. Pero este seguimento da aplicación das políticas ambientais non debe ser xenérico en canto aos problemas da casa. Temos que seguir insistindo en eliminar a contaminación que xeran as chabolas na conserveira celta, a base de chatarra e outros residuos que acaban na Ría do Burgo, a acumulación de residuos e máis chatarra na contorna da Torre de Hércules, a supervisión exhaustiva de posibles fugas nas canalizacións da EDAR, os emisarios submariños e as tuberías que se adentran no mar, completar a rede de pluviais inacabada, por exemplo, en Nostián, o control das filtracións do manto do Chan en Bens, a chegada de pesticidas ao mar, os metais pesados que non son doados de eliminar, aqueles que xa están no fondo da costa, pero que podemos evitar o seu aumento. Todo isto percíbese nas mostras biolóxicas e químicas que desde diversos organismos se toman a varias millas ao norte da Torre de Hércules e onde se verifica a produtividade das augas mariñas, o plancton, e como estes contaminantes prexudican as cadeas alimenticias mentres se acumulan e se magnifican. Temos que seguir insistindo nun transporte urbano menos contaminante, agora que a compañía de tranvías xa recibiu o respaldo xudicial, pode poñerse coa tan necesaria renovación da flota. E temos que seguir insistindo en apostar por unha iluminación sostible e de calidade. Aplaudimos nese sentido esta declaración institucional que leímos tamén ao principio do pleno para a adhesión ao manifesto Slow Light. Podemos ser exemplo nesta cidade. Por iso, desde o Grupo Mixto apoiamos esta moción e reclamamos, ademais, poñer o foco de atención en medidas concretas aos problemas desta cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Por o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Como xa temos dito noutros debates, esta crise deixanos moitas ensinanzas. Unha ensinanza a importancia de contar con servizos públicos ben dimensionados, que sitúen a saúde e os cuidados no centro das políticas públicas. Por iso, frente á realidade virtual de algúns, anos de recortes na sanidade e outros servizos públicos, ou de políticas que confiaron a atención aos nosos maiores a empresas con ánimos de lucro, incrementaron a nosa vulnerabilidade ás consecuencias da pandemia. Outra ensinanza é a importancia de construir unha sociedade máis igualitaria e cohesionada, pois esta crise, como todas, non está castigando a todos por igual, e esta crise ensinounos tamén que a esperanza de futuro pasa pola defensa do territorio e do medio ambiente, apostando por outro modelo de desenvolvemento. Neste sentido, é necesario apostar por unha economía de proximidade que nos faga menos dependentes, minimice o impacto ambiental da actividade económica e permita tamén un modelo de desenvolvemento máis equilibrado, tamén dende o punto de vista territorial. A exposición de motivos da moción, a hora de analizar a situación, fala do afondamento no desmantelamento e desemprego en sectores que non se adaptaron a tempo ao cambio de paradigma. Se me permiten o matiz, as persoas do grupo proponente, en Galiza esta afirmación, sin ser inexacta, é só parte dun problema. En Galiza asistimos sobre todo ao declive das industrias de enclave. Industrias que se instalaron en Galiza en función dun deseño a nivel de Estado que privilexiou a instalación en Galiza de industrias altamente contaminantes, consumidoras intensivas dos nosos recursos enerxéticos e das nosas materias primas, e que estaban orientadas á exportación e non á articulación do mercado interno. Industrias que, ademais, non completaban en Galiza o proceso de transformación, facendo que non nos puidésemos beneficiar das actividades que xeran máis valor engadido e emprego de máis calidade. O problema é que non se pode deixar caer estas industrias mentre non se desenvolva outro modelo. Por iso, é imprescindível apostar por outro modelo, un modelo autocentrado, baseado no aproveitamento e posta en valor das nosas potencialidades e recursos, un modelo, en definitiva, que nos faga máis soberanos tamén no económico. Pero, alén desta reflexión, coincidimos que as medidas que se propoñen na moción, en particular en todo aquilo que é competencia desta corporación, tanto para avanzar en medidas de aforro e eficiencia enerxética, como na regeneración e humanización do noso tecido urbano, no fomento do uso do transporte colectivo e de medios de transporte non contaminantes, para avanzar tamén na reducción, reciclaxe e reutilización, na aposta por unha economía verde, circular e de proximidade. En definitiva, do que se trata é de que as políticas medioambientais sexan verdadeiramente transversais e orienten toda a acción política municipal, e con ese enunciado estamos totalmente de acordo. Por iso anuncio o noso voto positivo. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Popular, señor Rodríguez. Boa tarde. Lembraba no pleno pasado, con motivo
da adhesión deste Concello ao Pacto dos Alcaldes polo Clima e a Enerxía, que hai uns meses debatíamos unha moción a instancia deste grupo para elaborar unha nova estrategia municipal contra o cambio climático, co obxectivo de consolidar, coordinar e impulsar as reduccións de emisións de gases de efecto invernadoiro, comprometer a acción do Goberno en economía circular e fomentar un modelo de desenvolvemento económico innovador, competitivo e sostible mediante o uso eficiente dos recursos naturais e a reducción da xeración de residuos. Señoras e señores da Marea, a vista da moción que os traen aquí, confésolles que cada vez entendo menos que non votaran a favor aquela moción. Nós considerábamos entón, e seguimos considerando hoxe, que a planificación é unha ferramenta insustituíble na loita contra o cambio climático e os eventos extremos asociados a este. Non podemos permitirnos outros 4 anos de deserto na planificación medioambiental. Vostedes non foron quen de publicar ningún só informe de seguimento dos previstos na Estrategia contra o Cambio Climático da Coruña, Plan de Acción da Enerxía Sostible 2014-2020, nin tampouco un só informe da actividade da Oficina contra o Cambio Climático. Mesmo todas as actividades que publicitaba a páxina web da oficina, cando deixaron o Goberno, eran anteriores á creación da propia oficina, é dicir, ata aí chegaba o seu desleixo. É patente, polo tanto, que esta materia nin ocupou nin preocupou ao Goberno anterior. E o actual? Bueno, pois a verdade, señora Fontán, é que empeza a caducarlle a excusa de como lle deixaron a casa. A día de hoxe, a situación administrativa de Nostián, por poñer un exemplo, é xa un problema tan seu como deles. Coincidimos co divulgador científico David Quammen cando di que o coidado da natureza é unha inversión, pois protexer a natureza é a mellor vacuna para protexernos de futuros virus. Por iso é máis necesario que nunca impulsar unha estrategia, unha planificación seria e responsable na súa elaboración e no seguimento da súa execución, con indicadores, con obxectivos e con compromiso orzamentario. E por iso, e aínda que poidamos estar de acordo con algunhas das medidas que propoñen na súa moción, o noso sentido do voto será o da abstención. E o será tamén porque, en relación co punto 2 da súa moción relativo a instar a Xunta de Galicia a deseñar unha estrategia de fomento do transporte público metropolitano, chegan vostedes tarde. A Xunta xa está a desenvolver unha estrategia de comunicación que inclúe unha intensa campaña informativa en medios co obxectivo de fomentar o uso de transporte metropolitano. Onte mesmo recuperábanse o 100% das conexións existentes e, polo tanto, en breve tamén prevese recuperar o ritmo de crecemento anterior ao estado de alarma, obviamente interrompido polo confinamento e as restriccións á mobilidade derivadas deste. En calquera caso, de nada sirven as campañas e detrás delas non hai medidas que realmente apoien e fomenten o uso do transporte metropolitano. En ese sentido, destacar simplemente dúas. Unha, a oferta suficiente en conexións e frecuencias para fomentar a demanda e atraer a novos usuarios. E a segunda, a tarxeta Xente Nova, que permite aos menores de 21 anos desplazarse gratuitamente por toda a nosa comunidade autónoma. Esta en concreto consideramos que é unha medida que pode ser referente de cara á estrategia que tamén demandan vostedes na súa moción para o transporte urbano. Estender a gratuidade dende os 13 anos actuais ata os 21 que a Xunta ofrece no transporte metropolitano. Por ese motivo, e insisto, aínda que concordamos con algunhas das medidas que propoñen, o noso voto será o de abstención. Moitas grazas, señor Rodríguez. Adiante. Polo Grupo Socialista, señora Fontán. Gracias, señora alcaldesa. Señoras e señores concelleiros, non hai dúbida algunha xa de que as políticas medioambientais deben ser entendidas dun xeito transversal no exercicio da tarefa dun goberno, sexa esta do cor que sexa ou do nivel que sexa, local, provincial, autonómico, estatal ou europeo. Ou entendemos que a loita pola conservación, pola mellora do medio ambiente, ten que estar no centro do noso traballo, ou estaremos condenando as xeracións vindeiras a un futuro pouco ou nada esperanzador. A pandemia pola que estamos a pasar vende a mostrar unha realidade da que fuximos coa facilidade e que nos costa asumir. O ser humano é frágil e non conta con todos os instrumentos para facer fronte nin ás grandes catástrofes chegadas da man dunha natureza que se revolve contra quen a destrúe, nin contra virus microscópicos que son quen de deter a nosa vida cotía ata obrigarnos a interiorizar cunha mascarilla que xa forma parte das nosas vidas sinxelamente para protexelas. Non somos os donos do planeta, non o somos, e o reloxo do cambio climático sigue sin deterse. Estamos de acordo en que na loita contra ese cambio climático ábrense tamén outro tipo de oportunidades máis alá da conservación do noso entorno natural, oportunidades sanitarias, económicas, laborais, de avance en I+D+I e moitas máis que deben ser aproveitadas.
O COVID situounos nun escenario aparentemente novo que, ao menos, serve para deternos a reflexionar hacia onde queremos dirixir os nosos pasos como sociedade, porque xa é o momento dun cambio nos nosos comportamentos diarios. Hai que actuar individualmente pensando no colectivo, con conductas comunitarias comprometidas para conquerir beneficios sostibles para o noso medio ambiente, para a saúde, a economía e o benestar de todos os nosos veciños e veciñas. Este é un goberno comprometido con esos principios, como así o amosa o feito de que todas ou prácticamente todas as propostas contidas na moción que hoxe presenta aquí a Marea xa foron obxecto de acordo mesmo no pacto para a investidura da nosa alcaldesa ou ben xa foron aprobadas nos órganos deste Concello a través de moitas propostas e proxectos de mobilidade, de eficiencia enerxética, de humanización dos nosos barrios, de infraestructura verde, de residuos e moitas máis que, aínda que terán que ser obxecto de elaboración e aprobación no que queda deste mandato. Poderíamos falar desto longo e tendido, pero un goberno máis que falar tócalle comprometerse e cumprir esos compromisos. E os do goberno que encabeza a nosa alcaldesa Inés Rei está firmemente asentado, cos pés na terra, a cabeza na cidade e os ollos no futuro, porque para nós as políticas medioambientais están no centro do noso proxecto e porque coincide maioritariamente co exposto nesta moción e polo que xa anunciamos que imos a votar a favor. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Fontán. Aquí non hai enmendas, polo tanto, imos votar a moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada a moción. Pasamos xa á terceira e última das mocións presentadas pola Marea Atlántica, que se vai debater conxuntamente coa primeira das mocións do Partido Popular relativa ao ingreso mínimo vital e á renda social municipal. En esta moción hai unha enmenda de sustitución do Grupo Socialista á moción da Marea. Ten a palabra a señora Cameán, cando queira. Sí, moitísimas grazas. Ben, xa hai tempo que o Comité de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais da ONU ven alertando dos incumprimentos dos dereitos sociais no Estado español. Tamén o fixo o Comité de Dereitos Sociais da Unión Europea, que nun dos seus informes alertou dos importantes incumprimentos da Carta Social Europea e alertou tamén dun sistema de rendas que é absolutamente insuficiente. É evidente, polo tanto, dende hai tempo que os datos da pobreza son indecentes para unha democracia. Xa no 2016, o Goberno da Marea Atlántica implementou a renda social municipal para que as nosas veciñas puidesen ter cubertas as súas necesidades básicas para a vida. E recentemente, o Goberno de coalición do Estado veu de aprobar o ingreso mínimo vital. Ambas as dúas medidas históricas, dúas medidas que nos permiten avanzar tanto en termos sociais como en termos democráticos. O que traemos hoxe aquí non é máis que unha proposta constructiva, unha proposta que parte de dúas patas. A primeira é a creación dunha oficina específica para apoiar esas veciñas que están solicitando o ingreso mínimo vital, pero que por diversas cuestións non poden facelo, por carecer de ordenador ou por non ter a formación necesaria. Isto xa se está facendo en diversos concellos, temos aquí un exemplo en Sada. En segundo lugar, o que propoñemos tamén é que se amplíe a renda social municipal. Para que? Pois para chegar a máis persoas e para precisamente cumprir eso que dicimos moito, que non deixar a ninguén atrás. Sabemos que a renda social municipal en este momento cubre a persoas que quedan fora do ingreso mínimo vital, como os menores de 18 a 23 anos, e creemos que ainda se pode facer máis, se pode mellorar máis, e aquí estamos para colaborar niso. O Partido Popular tamén trae hoxe unha moción sobre o ingreso mínimo vital para que o Estado financie a sobrecarga que implica a tramitación desta prestación para os concellos e que derive, lóxicamente, tamén eses fondos ás administracións locais, mediante tamén o traslado deste convenio de colaboración. A priori, esta proposta parece que ten un contido razoable, pero, dende logo, despois de todo o que veu sucedendo e despois da actitude do seu partido en relación coa aprobación do ingreso mínimo vital, parecenos que, dende logo, esa actitude non foi ni moito menos razoable e moito menos sensata. Simplemente por facer un recordatorio, empezaron vostedes criticando moi contundentemente esta medida ao estilo de blancos e negros da ultradereita. Incluso o seu xefe de Madrid, o señor Casado, publicou no seu Twitter en relación a esta medida
Paguita e aprobado general. Está falando de Paguita xusto partido dos papeles de Bárcenas. Dixeron tamén que isto xa foi inventado por Manuel Fraga. É mesmo unha cuestión, se inventou Manuel Fraga, e a verdade é que pouco avanzamos nestes anos, porque en Galicia a Risga en este momento cubre o 7% da poboación que se atopa por debaixo do umbral da pobreza, cando en outros sitios como no País Vasco se cubre ao 70%. Para inventalo Manuel Fraga, xa digo, de pouco nos serviu. E, dende logo, creemos que estas actitudes, lonxe de ser coherentes, o que fan é criminalizar. Nos, dende logo, non vemos que o seu partido, que o Partido Popular, sexa tan exixente, fale de paguitas, fale de efecto chamada, cando falamos de redistribuir cara arriba, non? Cando falamos de rescatar as empresas, cando falamos de rescatar os bancos, cando falamos de rescatar as empresas, aí sí, aí non lleven problema. Aí, por suposto, que as paguitas o que sexa necesario. Cando falamos de redistribuir cara abaixo, aí sí, luz, taquígrafo, fiscalicemos, comprobemos e, por Dios, que non nos vayan a defraudar, non? Ben, remato xa, dende logo, o Partido Popular non é que nos vai a sacar da situación de pobreza, e están os datos, 20% taxa de pobreza con Feijóo, Partido Popular, gobernando no noso país, e nós temos claro que liberdade é poder chegar a fin de mes. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Ten a palabra polo Partido Popular, señor Rodríguez. La pandemia ha generado una crisis de terribles consecuencias. Más de 27.000 fallecidos, 3 millones de afectados por ERTES, 4 millones de parados. También son millones las personas que necesitan ayuda, y con ese objeto las administraciones, tanto autonómica como local, tienen ya vigentes diferentes instrumentos para ello. En el ámbito autonómico, Galicia fue una de las primeras en poner en marcha una renta de integración social. Actualmente son 10.500 personas las perceptoras de la Risga, con un presupuesto anual de 64,4 millones de euros. En nuestra ciudad, concretamente, 7 millones de euros anuales para 1.200 beneficiarios. En total, la Xunta destina 12 millones anuales en nuestra ciudad para ayudas sociales, y a 2.000 familias coruñesas se les ayudó, por ejemplo, a abonar su factura de la luz. En el ámbito local también tenemos la emergencia social y la renta social. Esta última, por cierto, con un presupuesto y unos beneficiarios muy, muy lejos de los anunciados a bombo y platillo por el anterior Gobierno. As comparacións son odiosas, pero unhas máis que outras. De verdade quere vostede, señora Cameán, que comparemos o efecto da Risga co efecto da renda social? Estas necesidades se han incrementado con la pandemia. Ante esta situación, el Gobierno de España, con el apoyo del Partido Popular, yo no sé qué más quieren. Es decir, si hay alguna cuestión más en la que ustedes consideren que debemos hacer, aparte del sí, envolverlo o algo por el estilo, pues nos lo trasladan e intentaremos contentarles para la siguiente ocasión que apoyemos a su Gobierno. Las ayudas, este ingreso mínimo vital que se ha puesto en marcha, comparte objetivos con estas ayudas que acabamos de enunciar y que ya están gestionando comunidades autónomas y entidades locales. Y que quizás, por tanto, lo lógico hubiera sido más eficaz y eficiente transferirles fondos para que pudiesen continuar reforzando y ampliando estas ayudas. Pero el Gobierno de España no lo estimó conveniente y no consensuó esta medida ni con comunidades ni con entidades locales. La Xunta trabaja para que los perceptores de la Risga puedan percibir de oficio este ingreso mínimo vital, y uno de los deberes, a partir del 13 de julio, para el Gobierno que salga de las urnas, será modificar la Ley de Inclusión Social para permitir esa compatibilidad. Lo único que sabemos es que las comunidades autónomas o las entidades locales pueden iniciar el procedimiento administrativo y suscribir el convenio con el Instituto Nacional de la Seguridad Social. Eso sí, los gastos derivados de la gestión van a ser a cargo de las propias entidades locales. Y también sabemos que hay determinadas comunidades autónomas, País Vasco, Navarra y Cataluña, que pueden gestionar esta nueva prestación, lo cual es un agravio comparativo con el resto de comunidades y contradice, evidentemente, la igualdad entre españoles. Por lo tanto, creemos que, habiendo demostrado la Xunta su acierto en la gestión de las ayudas sociales, pues el comportamiento debería de haber sido otro. Durante la pandemia, sin ir más lejos, pues aprobó un plan de contingencia social y ahora un paquete extraordinario de medidas de inclusión dotado con más de 38 millones de euros, formado por tarjeta monedero, más de 30.000 familias que pueden adquirir productos de primera necesidad, menú solidario destinado a 20.000 personas a las que se les cofinanciará el menú en establecimientos hosteleros de la comunidad, extensión del programa Santarna Casa a 2.000 personas, un 40% más de las preexistentes, extender hasta final de año el servicio de ayuda en el hogar con un incremento del 50%, lo podrán percibir 12.500 personas más, incrementar un 50% las ayudas de inclusión social, es decir, de 3 a 4 millones y medio, 1.100 personas más cada año. Y, por último, una orden especial de ayudas para entidades de iniciativa social dotada con 1,5 millones de euros. Por tanto,
Lo que proponemos es instar al Gobierno de España a crear un nuevo fondo que permita a aquellas entidades locales que asuman la gestión de esta nueva prestación a atenderla de manera adecuada, sin poner en riesgo la tramitación de las ayudas sociales ya existentes en la comunidad o en el ayuntamiento. Y, por último, garantizar que todas las comunidades autónomas pueden participar de la misma manera en la tramitación o gestión de esta ayuda si lo consideran más adecuado para la ciudadanía que representan. Esperamos que, a pesar de estas cuestiones que ustedes plantean, no se trata de estar al 100% de acuerdo en todo, pero creemos que esta es una iniciativa que merece el apoyo también de su grupo y por eso lo sometemos a la consideración y esperamos obtenerlo. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Polo Grupo Mixto, señora Martínez. Moitas grazas, señora alcaldesa. Imos a apoiar as dúas mocións, entre outras cousas, porque de forma unánime este martes, día 30 de xuño, os integrantes da Federación Española de Municipios e Provincias consideraron en Xunta de Goberno que o financiamento dos gastos derivados da xestión do ingreso mínimo vital que poidan desenvolver as entidades locais deberán ser financiados íntegramente a través dun fondo económico propio para a xestión polas entidades locais deste ingreso mínimo vital. Tamén acordaron que deberá estar dotado orzamentariamente durante todos os anos de vixencia dos convenios que se suscriban e emitiron unha declaración sobre iso que inclúe de forma moi similar os acordos 1 e 2 da moción do Partido Popular, sen mencionar explicitamente os 4 e 5, onde a moción do PP pide que se garanta tamén o poder participar as comunidades autónomas da mesma maneira na tramitación desta axuda. Cabe dicir que si fai mención a declaración da FEMP ao expoñer a implicación das comunidades autónomas e entidades locais no despregamento da política que persegue consolidar a necesaria implicación de todas as institucións no compromiso común da loita contra a pobreza e as desigualdades en todo o territorio, engarzando o lexítimo exercicio do autogoberno no ámbito das políticas sociais coa provisión colectiva dunha rede de protección mínima e común de ingresos garantidos pola Seguridade Social. E así no punto terceiro da declaración di: conscientes da grave situación actual, as entidades locais comprométense unha vez máis a paliar as necesidades sociais da cidadanía, contribuindo, segundo as súas capacidades e competencias, a implementar o ingreso mínimo vital en colaboración co resto das administracións públicas para que os esforzos e recursos propios empregados deben ser atendidos segundo o principio de corresponsabilidade. A través dese fondo económico propio ao que fai mención a declaración da FEMP, queda incluído que o Instituto Nacional da Seguridade Social debe pagar anualmente ás entidades locais que se adiran aos convenios todos os gastos en que incorresen unha vez remitidos. Respecto á moción da Marea, o ingreso mínimo vital é compatible con outras axudas que xestionan as entidades locais, no caso da Coruña, a renda social municipal, para o que apoiaremos a modificación da ordenanza que os técnicos consideren oportuna e permita a súa compatibilidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, pois nós, ao contrario do que indican estas mocións, a do PP non queda moi claro se o que quere é que sexa a comunidade autónoma, se quere que sexa a Xunta de Galiza quen xestione as axudas ou se quere que sexan os concellos, a verdade, pero nós, ao contrario do que indican estas mocións, entendemos que é necesario transferirlle á Xunta de Galiza, a comunidade autónoma de Galiza, a xestión do ingreso mínimo vital, e que no caso, ademais, deste país, o compromiso do BNG, así expresado pola nosa candidata a presidencia da Xunta, Ana Pontón, é que se complemente para facelo máis elevado. E por qué? Porque neste país o que temos é un nivel de pobreza, mesmo traballando, e de desigualdades sociais absolutamente aberrantes, sobre todo na mocidade, que, por certo, está absolutamente discriminada no decreto que regula o ingreso mínimo vital, que non é nin moito menos o que se prometeu. Non é unha renda universal e tampouco implica as cantidades das que inicialmente se falaban. E creo que isto tamén o hai que dicir. Nos entendemos, ademais, que o que temos que garantir é un emprego digno, que un goberno que estea a pensar en como darlle un futuro á xente deste país, algo que non se lle dá nin no que se pensa
Cando se teñen conflictos como os que hai e houbo nestes 11 anos de goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza en tantas empresas no noso país, podemos falar de Noa Madeira, podemos falar de Isobat, podemos falar de Caramelo, podemos falar de Cuca, podemos falar de tantas empresas de Alcoa, de tantas empresas no noso país nestes 11 anos nos que se perdeu emprego, nos que se perdeu, ademais, industria, nos que se perderon, ademais, maquinaria, no que se perdeu capital, no que se perdeu de todo nestes 11 anos. Nos creemos que no que hai que pensar é no emprego, principalmente en dar a xente un emprego digno, non? Ou, cando temos neste momento, que xa dixen, pois 2.000 postos de traballo na comarca da Mariña en Alcoa en risco. O que precisamos é un goberno que non se poña de perfil, que non se poña de lado. Desde o BNG o que aspiramos é a ter un país con emprego de calidade para que ningunha persoa teña que recorrer ao ingreso mínimo vital, xa que a fortaleza e a clave dun país é reducir ao máximo o número de persoas que teña que acudir a este tipo de medidas. Canto ao contido das mocións, creemos que a presión que xa teñen os concellos xestionando outro tipo de axudas desde as traballadoras sociais fundamentalmente é excesiva. Non pode ser que cada vez que a un goberno estatal ou autonómico se lle acorde aprobar unha lei, logo lle encargue aos concellos a súa aplicación ou a súa vixilancia, mentres se mantén intacta a Lei Montoro que ten afogadas as administracións públicas en canto á contratación de persoal. Iso é o que non pode ser. Precisamos que desde os concellos as traballadoras sociais poidan tamén facer intervención, non meramente xestión administrativa. Se as cargamos de máis xestións co ingreso mínimo vital, será imposible que fagan absolutamente nada máis. Entendemos, ademais, que o axeitado sería que xestionase a Xunta de Galiza este ingreso mínimo vital, como dixen ao comezo, porque aquí na Coruña existe a renda social municipal, en Compostela hai outro tipo de rendas, existe a Risga e creemos que a Xunta de Galiza é realmente quen pode darlle encaixe a todas estas medidas e poder realmente facer que sexan complementarias e que poidan chegar a canta máis xente mellor. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Polo Grupo Socialista, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. En primer lugar, manifestar nuestro apoyo a la moción que presenta el Partido Popular y explicar también la razón de la enmienda de sustitución que hacemos a la moción que presenta Marea Atlántica. Habla Marea Atlántica de hacer una oficina de atención para el tema del ingreso mínimo vital y pone como ejemplo el Ayuntamiento de Sada, otros ayuntamientos donde efectivamente se ha puesto, no con excesivo éxito. Lo cierto es que con una red como la que tiene el Ayuntamiento de A Coruña de servicios sociales, con 5 equipos de atención social y con todo el personal y la dotación que tienen los servicios sociales del Ayuntamiento de A Coruña, consideramos que en este momento no es necesario, porque ya quien está haciendo esa labor son los propios equipos técnicos y no es necesario hacer una oficina solamente a este respecto. Respecto al tema de la compatibilidad de las ayudas, lógicamente, para hablar de compatibilidad de ayudas hay que hacer estudios que sean sólidos y solventes. Hablar de compatibilizar ingreso con renta o hablar de compatibilizar otro tipo de ayudas con la renta tiene que ir precedido, lógicamente, de estudios que nos indique finalmente en qué margen de la población nos vamos a estar moviendo y, por lo tanto, cómo se va a articular. De hecho, la renta social municipal es posterior a la Risga y se establece en la ordenanza aprobada en este salón de plenos que es incompatible con la misma. No se complementó la Risga, que tiene unas cantidades bastante más pequeñas que la renta social, con el ingreso que se tenía por renta. De todas formas, y tal y como se establece en este momento, va a tocar a perfiles de la población un poco diferentes. En relación a la intervención que se hizo por parte del Partido Popular, yo solamente quiero decir una cosa. Están hablando
de la labor que hace la Xunta a través de la Risga. Todos sabemos que la Risga finalmente es una ayuda de carácter autonómico, pero que el trabajo desde el minuto cero hasta la mera aprobación lo hacen los servicios sociales municipales, también así los seguimientos. Por lo tanto, si en este momento la aprobación de un ingreso mínimo vital, que es fundamental y que lógicamente nadie de los que estamos aquí presentes, teniendo en cuenta que nuestros respectivos partidos políticos lo han aprobado así en el Congreso de los Diputados, estamos en contra de esa filosofía. Lo cierto es que requiere de otro tipo de intervenciones. Me decía el señor Rodríguez en relación al tema de la Xunta, lo que están haciendo. Pues yo ahora preguntaba qué están haciendo los equipos de atención social al ingreso mínimo vital, y lo cierto es que por parte de la Xunta de Galicia no se ha avisado a los perceptores de Risga que también están cobrando ingreso mínimo vital y que, sin embargo, sí lo están haciendo las trabajadoras sociales, teniendo en cuenta que esas cantidades van a ser descontadas. Dicho todo esto, gestión del ingreso mínimo vital por parte de los ayuntamientos no creo que sea la mejor de las medidas. Si lo es, desde luego, requiere, tal y como se pidió por parte de la alcaldesa en una conferencia de alcaldes con el ministro de Seguridad Social, desde luego que se pongan en marcha los medios, tanto económicos, presupuestarios como de personal, suficientes si se quiere que por parte de las administraciones locales gestionemos una vez más una competencia que en este momento parece que es de ámbito estatal. Yo no sé si sería más adecuado que lo gestionara la Xunta. Si finalmente el trabajo va a recaer, como recae en el caso de la Risga, casi prefiero que lo gestione, como en el caso de las PNCs, de las pensiones no contributivas, la Seguridad Social. Sea como fuere, yo creo que hay que hacer, lógicamente, los estudios y los planteamientos sólidos, coherentes y también, pues solventes desde el punto de vista social, desde el punto de vista económico, para darle a esto la sostenibilidad que tiene que tener. Y, por supuesto, que la libertad está en llegar a fin de mes, pero más libertad se tiene con el acceso al mercado de trabajo, que finalmente la finalidad de cualquiera de estas ayudas es conseguir que por primera vez o por vez definitiva se pueda ser independiente de las mismas y se pueda, por lo tanto, llegar a fin de mes gracias a la incorporación al mercado de trabajo, que es nuestra asignatura pendiente. Nada más. Moitas grazas, señora Neira. Imos proceder á votación das mocións. Hai unha emenda de sustitución do Grupo Socialista á emenda da Marea. Señora Cameán. Sí, non se acepta esta emenda, non se acepta por distintos motivos. O primeiro é porque xa presentamos outra moción onde efectivamente compartimos esa necesidade do reforzo dos servicios sociais, pero precisamente consideramos que oportuno é non sobrecargar. A nosa proposta é diferente, unha oficina específica administrativa simplemente de apoio e, modifica o contido, non aceptamos. Ben, moitas grazas. Pois, entonces, procedemos á votación da emenda en primeiro lugar. Votos a favor da emenda do Grupo Socialista. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Pois prospera a emenda e, polo tanto, xa non se vota a moción. Votos a favor da moción do Partido Popular. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas, queda aprobada a moción. Rematan aquí as mocións da Marea Atlántica. Pasamos xa á última moción do Grupo Popular relativa a bibliotecas, onde hai unha emenda de adición de Marea Atlántica e unha emenda de sustitución do Grupo Socialista. Dígame, señora Gallego, ten a palabra. Y hay una enmienda transaccionada con el Partido Socialista. Desculpe, hai unha emenda transaccionada co Partido Socialista que daría, por tanto, únicamente unha emenda de adición da Marea. Sí. Sí, ben, pois ten a palabra a señora Gallego para a defensa da moción. Bueno, muchas gracias. Antes de nada me gustaría decirle a la señora Martínez Acón, perdón, que es el gobierno de Sánchez y de Iglesias quien cierra Aspontes, quien cierra Meirama, quien cierra Alcoa, ahora, no Rajoy, porque se cierran ahora. Y le recuerdo que Sánchez vino aquí a un mitin, que seguramente usted estaba presente, en el que dijo que se había aprobado ya, o que se estaba aprobando el Estatuto de las Electrointensivas
y no sabemos nada. En la industria gallega ya la puntilla va a ser la modificación del reglamento de la Ley de Costas. Pero bueno, vamos a centrarnos ya en este punto. No podemos aceptar la enmienda de La Marea porque en el pleno al que hacen mención en su enmienda votamos en contra, lógicamente, y porque es ilegal la remunicipalización. La única solución que hay ahora mismo es licitar ya un nuevo contrato o convocar oposiciones si se quiere optar por la gestión directa. De momento, ni una ni otra cosa se han hecho. El problema que existe en las bibliotecas lo creó el Partido Socialista en el momento en el que decidió, hace unos 30 años, que una parte se gestionase por funcionarios y otra por una empresa. El asunto daría para escribir un libro, pero no es momento de hablar del Antiguo Testamento. La realidad es que ni La Marea ni fue capaz en sus 4 años de remunicipalizar las bibliotecas y el PSOE en el año que lleva en el Gobierno sigue exactamente igual pagando facturas sin contrato. El Grupo Municipal Popular denunció durante 4 años que el Gobierno de La Marea estaba engañando a los trabajadores de las bibliotecas municipales porque no era posible la remunicipalización porque no lo permitía la normativa vigente, como así se comprobó. Además, advertimos que esa situación provocaba una gran incertidumbre a los más de 60 trabajadores que estuvieron prestando el servicio sin contrato desde noviembre de 2016 hasta enero de 2018 y que lo están prestando de nuevo de forma irregular desde enero de 2019 hasta ahora, 1 año y medio. Esto supuso y supone un pago de más de 200.000 euros al mes con reparos suspensivos de la intervención, al incluir además un incremento del 4% desde 2017 sin un informe que lo justifique. Después de más de 4 años dando bandazos y engañando a los trabajadores, no hubo remunicipalización porque no era legalmente posible y tampoco hubo internalización a través de Musa por ser también ilegal. No lo dice el PP, lo dijeron tanto el secretario municipal, que también lo es de Musa, como el asesor jurídico de la empresa. Por tanto, procede que se licite ya el nuevo contrato para finalizar con las incertidumbres generadas entre la plantilla ante la situación irregular en que se encuentra dicho servicio. Me imagino que el señor Celemí me contestará diciendo que está incluido en el plan de contratación, que se está empezando a licitar. Bueno, este plan de contratación que se anunció a bombo y platillo, por cierto, de esos algo más de 500 millones de euros que se anunciaron, el 60% es solo del contrato de Nostián. Pero me da la impresión de que ese plan no es precisamente su libro de cabecera. Y lo digo porque el primer contrato que licitaron, tras anunciarlo, ya se incumplió. Incluyeron la licitación del contrato de publicidad institucional por 600.000 euros anuales y 1 año más 3 de prórroga, o sea, 2.400.000 en total, y lo que se licitó al final fue 1 millón de euros anuales por 2 años más 3 opcionales de prórroga, es decir, casi 5 millones de euros, el doble, no está nada mal. Por tanto, los antecedentes recientes no invitan al optimismo en el ajuste al nuevo plan de contratación, pero es fundamental licitar los servicios sin contrato que, por cierto, aún no nos han facilitado. En 2019, entre Marea y PSOE, pagaron 40 millones de euros en facturas irregulares, casi todas por prestaciones sin contrato, recogida de basura, limpieza viaria, Nostián, bibliotecas, etcétera, trasladando inquietud e incertidumbre a miles de trabajadores de estas concesiones que llevan años trabajando sin contrato. Miren ustedes el lío reciente con los trabajadores de las escuelas deportivas municipales. Tengo que puntualizarle, señor Borrego, que no se ha prorrogado el contrato, porque el contrato ya no existe, no se puede prorrogar. Lo que se ha declarado es la continuidad del servicio, con facturas, con sus reparos suspensivos del interventor que hay que levantar mes a mes. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Polo Grupo Mixto, señora Martínez. Moitas grazas, señora alcaldesa. Unha vez máis, estamos ante un problema de falta de contrato en vigor e aínda que unha vez máis podemos entender o difícil que é xestionar o gran número de servizos que se presta de forma irregular e o difícil que é poñer en funcionamento centos de contratos caducados, non podemos esquecer que o que máis nos debe preocupar é a estabilidade laboral de, neste caso, máis de 60 familias. Era unha prioridade da Consellería de Educación e Cultura, así o asegurou o señor Celemín ao pouco de tomar posesión, expoñía o seu desexo de que a primeiros de 2020 o prego estivera xa listo e en concurso para ter 2 anos con prórroga de 1 para poder estudar outro tipo de opcións. Se
sei que é moi doado falar desde esta posición, pero é certo que a rede de bibliotecas máis grande de Galicia e a que conta cun maior número de usuarios seguen en situación precaria, o que implica, como vendía a moción, o reparo suspensivo da intervención municipal e o máis preocupante, a incerteza e inquedanza dos traballadores. A nosa prioridade son sempre as persoas, despois o custe. Por iso que, dentro das circunstancias adversas que nos colleron en pleno primeiro trimestre do ano, é de agradecer o esforzo deste Concello por manter todos os contratos, incluso o dos que os servizos que prestan foran interrompidos polo estado de alarma, como é o caso das bibliotecas. Pero é moita hora de solucionar este contrato. Entendemos tamén que neste asunto hai un acordo de goberno de por medio, o que dá máis peso se cabe a darlle prioridade. Neste grupo somos partidarios de unificar a rede de bibliotecas a través da xestión directa sempre e cando o Concello teña os recursos suficientes e a capacidade para asumir dita xestión hoxe en día. Para saber este dato necesítase facer un estudio en condicións avalado polo secretario e polo interventor do Concello. Ás veces hai concellos que non poden asumir unha remunicipalización porque dependen de transferencias e subvencións e se ao final non chegan eses cartos teñen que sair do Concello, co que se está asfixiando todavía máis o propio Concello. Por iso, no seu día, en esa moción, eu votei en contra. En principio, sabemos que, polo xeral, cando algún servizo se remunicipaliza, acaba saíndonos máis caro aos cidadáns que a xestión externa. Pero, en calquera caso, estamos de acordo en que se fagan todos os estudos pertinentes sobre os costes reais e os posibles se asume esa xestión directa municipal e que se exploren todas as vías posibles para que se poida unificar a rede de bibliotecas, pero que se faga canto antes. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, pois temos que anunciar, lamentablemente, que imos votar en contra da moción. E imos votar en contra da moción porque, previsiblemente, con esta transacción que se nos presenta acordada entre o Partido Popular e o Partido Socialista, o que vemos é que o Partido Socialista se descolga, descafeína, un dos compromisos que se recolleron no acordo de mandato que se asinou en xuño de 2019. Ese acordo dicía que nos comprometíamos a darlle a mellor solución legal e laboral posible no primeiro ano de mandato á situación do persoal das bibliotecas co obxectivo de unificar a rede de bibliotecas a través da xestión directa. Isto era o que estaba asinado en xuño de 2019. Pero hoxe, con esta transacción, elimínase un sintagma que significa moito, que é a través da xestión directa. Con esta transacción estánse descolgando dun compromiso que para nós é absolutamente vital. Tan vital como a unificación da rede, que foi un dos motivos que nos levou no seu día a absternos da proposta que levaba a Marea Atlántica ao Consello de Administración de Musa. Para nós é fundamental que se unifique a rede, pero é fundamental que se unifique desde a xestión pública directa. Iso foi o que asinamos e a min gustaría ter unha explicación do Goberno Municipal, ter unha explicación do Partido Socialista de por que hai este movimento ou esta intención de descolgarse do acordo. A verdade é que estamos sendo moi comprensivos desde o Bloque Nacionalista Galego co seguimento do acordado. Había un acordo de mandato que marcaba unhas determinadas datas, había algunhas cuestións que se recollían que tiñan que ser no primeiro ano de mandato. Entendemos perfectamente o que pasou neste país nestes últimos meses, entendemos que o ano non vai ser un ano natural porque pasou unha cuestión moi grave polo medio que foi esta pandemia, pero hai cuestións que son de filosofía, hai cuestións que están recollidas no acordo de mandato das que non nos vamos descolgar en absoluto. Unha delas esta, porque estamos comprometidas co persoal das bibliotecas municipais, nos comprometémonos a pelexar por esa xestión directa e unificada da rede e ímolo facer ata final de mandato e esperamos tamén que cumpra o Partido Socialista coa súa palabra. Nada máis. Grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora Rei. Señora Gallego, non sei cal era exactamente o obxectivo da moción.
Digo porque me tomei a molestia de lela cando a recibimos, fixemos unha emenda rexeitada, vexo agora a defensa, e vexo finalmente en que resulta a cuestión. Si, desde logo, eu non creo que o obxecto da súa moción sexa defender os traballadores e as traballadoras, que son meros reféns da súa estrategia, pero, desde logo, ao final parece que algún efecto sí que conseguiu no pleno e poñer en evidencia o que parece un incumprimento, un dobre incumprimento de compromisos por parte do Goberno municipal. Digo que non teñen vostedes moito interese nos traballadores, que son mero refén pola experiencia. No fondo, están encantados de que non se puidesen remunicipalizar as bibliotecas ou de que non se renovase a tempo o contrato e que despois, digamos, de tumbar cos seus votos, sumados os do Partido Socialista, aquel intento de internalización, se xenera unha situación que para vostedes é moi útil. En primeiro lugar, porque son vostedes do canto peor mellor. E, en segundo, porque, efectivamente, ten lógica, son os seus obxectivos. Algúns entramos nas institucións tratando de reforzalas e de democratizalas, e outros entran nas institucións para parasitalas en favor de quen fai negocio, non a custa dos servizos públicos. Ten lógica. Ten lógica por iso que hoxe rexeiten a nosa emenda. Ten toda a lógica do mundo. Xa votaron, como recordaba na súa intervención, en contra da nosa moción, curiosamente, que saiu adiante porque foi pactada co Partido Socialista. E que esa é a parte que non entendo hoxe do debate. Por que o Partido Socialista, en lugar de apoiar unha emenda na que nós, basicamente, reivindicamos o cumprimento do acordo do 12 de setembro de 2019, que basicamente falaba de normalizar a situación do contrato para remunicipalizar o servizo en torno a unha única rede de xestión directa antes de que remate o mandato, non sei que é exactamente o que cambiou. Total, que tiñamos un problema que era o incumprimento da primeira parte dese acordo, a normalización da situación do contrato no primeiro ano do mandato, e agora temos dous problemas. Ese, que está incumprido e que moito me temo que vai seguir incumpríndose durante uns meses máis, e o que parece, e tamén escoito atentamente o que di o Bloque Nacionalista Galego, o incumprimento dun compromiso expresado polo Goberno nos primeiros meses do mandato e asinado, ademais, na investidura co BNG. Ese é o resultado da transacción a que chegan vostedes hoxe, desde o meu punto de vista incomprensible, e que nos obriga, evidentemente, a votar en contra. Para rematar, unha pequena reflexión. Eu sei que é moito máis útil retratar a Marea Atlántica como elemento disruptivo deste pleno que bloquea o que impide que se acaden consensos ou o que enreda ou quenta os debates. Non me parece mal, creo que está ben pensado como estrategia, a nós tampouco nos vai tan mal así, pero o certo é que hoxe hai un grupo que vai pedir explicacións polo incumprimento do Regulamento Orgánico Municipal, hai outro grupo que vai pedir explicacións polo incumprimento dos acordos do Pleno, hai outro grupo que é que ten unha mala experiencia neste primeiro ano no que respecta ao cumprimento do que se asina co Goberno, e hai outro que parece que tamén ten dúbidas, polo que lle escoitaba hai un momento, sobre o grao de lealdade do Goberno municipal aos acordos que asina, a cambio, nada máis e nada menos, que dunha investidura. Eu creo que o problema non o temos nós. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Pecha o debate o señor Celemín polo Grupo Socialista. Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a todas y a todas, a todos y a todas. Conviene recordar que el servicio de bibliotecas tenía suscrito un contrato para la prestación de servicios bibliotecarios con la empresa LTM, Servicios Bibliotecarios. Este contrato finalizó el 31 del 1 del 2019 sin que la empresa solicitase prórroga del mismo. En la gestión de los servicios bibliotecarios, la Marea pretendía ser encomendada a EMUSA el procedimiento aprobado por un acuerdo de la Junta de Gobierno local del día 26 de abril de 2019. Este proceso finalizó sin acuerdo de internalización de la prestación por el servicio de bibliotecas ante la imperiosa urgencia resultante de acontecimientos imprevisibles. Inició un procedimiento negociado sin publicidad. Con fecha del 26 del 6 de 2019, el Tribunal
Administrativo de Contratación Pública da Comunidade Autónoma de Galicia procedió a anular el procedimiento. Añadimos también los informes de asesoría jurídica en contra. Ya ven, señores de la Marea, que en este particular no daban ni una. De la misma manera, no dan ninguna cuando hablan que la Concejalía de Cultura no habla con el sector cultural. La primera vez que nos decía el señor Martínez, el 22 de junio, que teníamos que hablar con todos los sectores, incluidos con las bibliotecas de esta ciudad y con las editoriales, nosotros ya llevábamos trabajando desde el 20 de marzo. La incertidumbre que tuvo que soportar buena parte del personal de la red de bibliotecas fue uno de los episodios más tristes e innecesarios del anterior mandato. Otra prueba más que las buenas intenciones no bastan, deben ser acompañadas siempre por capacidad de gestión. La red de bibliotecas municipales es una de las grandes enseñas de la ciudad, referencial para otros muchos concellos y fue impulsada por los gobiernos socialistas, por lo que no podemos estar más a favor de todo aquello que repercuta en la mejora del servicio, por lo que ya asumimos el objetivo final de unificar la red. Sin embargo, también nos comprometimos a sacar a las bibliotecas del limbo al que se llevó el intento de internalización, mal llamada municipalización por el anterior Gobierno. El recorrido legal así lo indica, con acciones desesperadas para salvar una promesa electoral que incluso llegaron a un negociado sin publicidad aprobado en la última Junta de Gobierno antes de las elecciones locales. Por tanto, el fracaso de aquel intento ha provocado una situación que por fin este Gobierno solucionará al poner en marcha un proceso de licitación de un nuevo contrato que ya está en las oficinas de contratación. Hecho que no impedirá seguir trabajando en la búsqueda del objetivo de unificar la red. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Celemín. Ven aquí. Transaccionada a emenda presentada polo Partido Socialista, queda unha emenda de adición da Marea. Sí, ben. Procedemos a votación. Votos a favor da emenda da Marea Atlántica. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda rexeitada a emenda. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Votos en contra. Non hai abstencións. Queda aprobada a moción. Moitas grazas. Ata aquí o debate das mocións. Pasamos xa ás preguntas de resposta oral. Turno para o Grupo Mixto. Coa súa primeira pregunta. Adiante, señora Martínez. Grazas, señora alcaldesa. A primeira pregunta é cales son os motivos do Goberno municipal para incumprir o ROM. Gracias, señora alcaldesa. Señora Martínez, dentro do Goberno municipal pois somos moi respetuosos co ROM e con toda a normativa e tentamos sempre non só cumprir, sino facelo do mellor xeito posible, o cal non impide que se poidan cometer erros, non somos conscientes de que non somos infalibles e, polo tanto, xa lle adianto que somos capaces tamén de asumir que podemos ternos equivocado. É dicir, aquí non hai ninguén que sexa perfecto. Sí, estou totalmente de acordo, cometemos erros, pero, bueno, esta pregunta foi plantexada no seu día porque, unha vez máis, ante a petición de información por parte desta voceira, hubo que esperar máis de 2 semanas para obter acceso á información que non a información propiamente dita, que aínda me chegou esta mesma mañá, despois de 3 semanas. Información a que, segundo o ROM, temos dereito a solicitar e a obter nun prazo de 5 días. Lembrará tamén que xa trouxen esta queixa a un pleno anterior, cando tras solicitar unha información se me deu incompleta, fora de prazo. Despois de esperar máis da conta, tiven que volver a solicitar a información de novo viña incompleta.
O máis preocupante é que non me pasa só a min, pasalle ao resto de grupos, mesmo o señor Jorquera, na última comisión de transparencia, comentaba que non recibira acceso a 2 expedientes aos que solicitara acceso. Concordo co señor Jorquera e co que vostede acaba de mencionar tamén, en que entendemos tamén que ninguén é perfecto, que se cometen erros e, sobre todo, a situación de desbordamento que se está vivindo últimamente por mor da pandemia, pero en ningún caso pode ser unha excusa reiterada no tempo. E esta pregunta estaba plantexada para insistir na importancia e na necesidade de transparencia na xestión do Goberno, porque os cidadáns merecen transparencia. E o colmo dos problemas de transparencia aconteceu o pasado martes 22 de xuño, cando un membro do Goberno municipal non quixo dar información nunha comisión sobre os temas que na actualidade corren ao seu cargo. Refírome concretamente á esperpéntica situación vivida na Comisión de Promoción de Emprego, celebrada finalmente o 22 de xuño. E digo finalmente porque estaba convocada inicialmente para o día 16 de xuño, con data de convocatoria do día 10. Non hai excusa nin de urxencia de convocatoria nin de falta de previsión. Si había excusa de procedemento, aludía o concelleiro a que non informaba dos temas que a él lle corresponden non por falta de vontade, senón por responsabilidade co procedemento. Un procedemento que di que na comisión teñen que estar presentes os titulares da comisión ou, no seu defecto, os suplentes. Pero, segundo o artículo 83 do ROM, está prevista a asistencia de outros membros. O presidente de cada comisión poderá requerir a presencia nas súas sesións de membros da corporación a efectos informativos. E eu me preguntaba que como é posible que o Goberno municipal se negue a informar de asuntos tan importantes para a cidade como estaban na orde do día, o aeroporto de Alvedro, o turismo desta cidade nos momentos que estamos a vivir. Non é o momento de rogos, pero rogaría que non volvera a suceder. Moitas grazas. Señora Martínez, quero trasladarlle as nosas desculpas non só a vostede, senón os membros da comisión. É dicir, os membros do Goberno son respetuosos non só con vostede, senón co conxunto dos membros da corporación. O Goberno que preside a nosa alcaldesa ten claro que se debe actuar coa máxima transparencia. En calquera caso, penso que no conxunto das actuacións que ten desenvolvido este Goberno se ten actuado con esa máxima. Ao mesmo tempo, teño que decirlle que non hai ningunha vontade por parte deste Goberno de incumprir o ROM, ningunha, e máis, ás veces, creo que se incumpre por exceso, non por defecto. Permítame que diga isto sendo consciente de que vostede pon de manifesto algo que será millorable. Me consta que o noso concelleiro lle ten trasladado a petición de disculpas. Son consciente de que moitas veces podemos facelo mellor, é dicir, nós non nos consideramos uns iluminados, consideramos que podemos cometer erros. É certo, señora Martínez, que a situación destos meses ten feito que ante a petición dunha cantidad importante de volumen, é certo, é así, non se ten podido responder milimétricamente según o ROM, non hai máis que iso, é así. Creo que non pasa nada por recoñecelo, é dicir, aquí non se ven a ganar medallas, creo que hai que ser humilde a hora de recoñecer cal é a situación e non pretende tampouco este Goberno ser estricto en ningún aspecto. É certo que eu creo que tampouco estaría de máis que se recoñecera que algunhas situacións se teñen producido de forma, un pouco anómala. Nos non interpretamos de xeito estricto tampouco o que debe suceder nos órganos. Vostede, que, como recorda moitas veces, pois non leva moito tempo, pero o tempo que leva yo ten dedicado a coñecer ben as normas, e iso non só si yo recoñezo, sino que recoñece ademais a súa adicación, sabe que en sentido estricto só se deberían levar ás comisións os asuntos que vayan a un pleno. E neste caso, non só non está sendo así, sino que como Goberno estamos abertos a abordar nas comisións os puntos que se consideren necesario, máis alá de quen convoque ou deixe de convocar. Entendemos que ese é un compromiso claro con dar contas, con explicar. Creemos que se debe facer así, nos parece ben, non hai ningún problema, pero tamén cabe recordar que é o que corresponde en cada comisión.
entre outras cousas, porque podería darse o caso, que non o é, pero podería darse o caso de que se fixeran remato, señor alcalde, se fixeran convocatorias e estuvéramos todos os días con convocatorias varias. Non é o caso, pero tamén quero recordar que as comisións, en sentido estricto, serían para dictaminar asuntos que foran a pleno, e non se está facendo iso. Por lo tanto, rogo acepte as nosas desculpas, sabendo que todo é millorable. En ningún caso hai vontade de incumplir o RON. En ningún caso. Moitas grazas, señor Laje. Segunda pregunta do Grupo Mixto. Grazas, señora alcaldesa. A pregunta é cando cumprirá a Concellería de Deportes os acordos que anuncia en prensa? Gracias, señora alcaldesa. Se pode concretar, sería posible que fixera un poquinho o que podo contestar ao respecto. Sí, señor Borrego. Bueno, curiosamente, vostede acusounos de lanzar bulos á prensa, así o dixo literalmente, na Comisión de Deportes do pasado 22 de xuño en referencia ao conflito aos traballadores da empresa concesionaria das escolas deportivas municipais. Bueno, eu que quixera que antes de acusar a oposición, creo que debería poñerse dunha vez a traballar no prioritario e a cumprir o que conta na prensa. Xa me deu por contestada na anterior moción dos compromisos de deportes no que respecta ao Consello Municipal e ao Plan Director, pero non me quedou claro para cando reorganizar o calendario do deporte coruñés, cando ten pensado sacar os horarios ou se pensa sacar os mesmos por quinto ano consecutivo, obviando aqueles clubs que non dispoñen todavía de algunha hora. Que pasa co diálogo cos clubs, os pregos de todos os contratos que ten caducados no seu servizo, o campo de rugby, as pistas de atletismo e, sobre todo, cando ten pensado asumir o protocolo sobre limpeza e desinfección que lle enviou aos clubs e que despois, supostamente, asumiu en prensa, contounolo en prensa o día 9 de xuño. Non vou consumir máis os minutos, son preguntas concretas e gustaríame que as respostase. Moitas grazas. Sí, vamos a ver, a convocatoria de usos está prevista que salga de forma inminente. Tivo un certo problema de xestión no que é o algoritmo que ten que traballar directamente sobre unha aplicación que é a que reparte despois os usos en función dos baremos. Foi tamén unha cuestión de causa de pandemia, pero estaba pendente do Servicio de Informática e está a piques de sair. Unha convocatoria que, por certo, foi pactada con todas as entidades, incluso anunciada previamente para poder sair en xuño cando non contábamos coa pandemia. Hai cuestións de procedimento, por exemplo, o tema dos contratos, que teñen que ir encadeados. O servicio tampouco dá feito toda a tarefa administrativa que pudera pretender. Pero precisamente antes fixen unha pequena relación do que son os contratos que temos pendentes e que se están a tramitar. Estamos agora mesmo coa xestión dos convenios do 2020. Tamén coa inminente licitación xa anunciada do contrato de escolas deportivas municipais. O sea, evidentemente, os compromisos e os anuncios a veces tamén necesitan unha tramitación correspondente. O que anunciei últimamente era que, en función das exixencias dos protocolos sanitarios, o Concello iba a asumir a desinfección que se lle obrigaba ás entidades por uso das instalacións. Eso hai no que facer tamén cun procedimento. O diñeiro e a organización de facelo ten que sair de algún lado. E tamén o xeito de conquerir que non paguen tasas. O anuncio, a vontade política é facelo, pero o correspondente procedimento terá que levarse diante para executalo. Entón, traballamos arreo no que podemos e, desde logo, cando poida conquerir plazos estrictos e exactos, vou nos comentar. O que sí creo que quede claro que eu non, se o dixen así, non era intención, o sea, non me referín aos bulos, referínme que había notas de prensa de certas formacións políticas, incluso tamén criticadas por outros membros da Comisión de Deportes, que estaban desvirtuando e poñendo en perigo precisamente o que non se estaba dicindo na propia Comisión, que se decía todo o contrario. Esa era a miña intención tamén, así como cando fixen a reserva nunha das comisións de manter certa discreción, sobre todo co que se estaba tratando naquela comisión pola importancia que tiña naquele momento. Pero non en absoluto quixen comentar cuestións de bulos de todas as formacións políticas. Aproveito, xa que me quedan uns segundiños, afondando no que dicía o meu compañeiro señor Laje, no que efectivamente o exceso de celo puido facer que nun momento dado eu tivera unha actuación que seguramente agora non correspondería nin compartiría,
por suposto, quero transmitir as miñas disculpas de forma persoal e, sobre todo, se alguén se sentiu incomodado, afectado ou molesto polo tono ou por como me expresei, por suposto, eso vai por diante. Non esperen de min outra guerra que non sexa discrepancia. As miñas disculpas por todo isto. Moitas grazas, señor Borrego. Rematan aquí as preguntas do Grupo Mixto. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Señor Jorquera, cando queira. Moitas grazas. Permítanme, antes de formular a pregunta, que saúde o presidente e os membros da Xunta Directiva da Asociación de Veciños do Castrillón presentes na tribuna de convidados. Que xestións realizou ou vai realizar o Goberno municipal ante o anuncio de peche por parte da banca da súa sucursal na Avenida da Concordia, número 44? Boa tarde, señor Jorquera. Un saúdo a todos os membros da asociación que están hoxe aquí presentes e que manifestan por diferentes vías a preocupación sobre o peche da oficina de Abanca na Avenida da Concordia, número 44. Señor Jorquera, xestións todas as que se poden facer e seguramente se farán máis. Penso que estamos diante dunha iniciativa que vostede trae aquí, que é unha iniciativa na que compartimos a preocupación, sendo este goberno consciente de que a banca atravesa dende o ano 2008 unha situación complexa, situación que a nivel do Estado se traduciu no peche de máis de 20.000 sucursais bancarias dende ese ano, e cifra que no noso país, en Galicia, supera o milleiro, é dicir, que afecta tamén o emprego. Por lo tanto, é algo compartido, que é compartido desde diferentes puntos de vista dos servizos e tamén da propia xeración, ou neste caso, perda de emprego. Sí, señor concelleiro. En primeiro lugar, xa sei que estamos preguntando por unha cuestión que sobarda o ámbito de competencia do Concello, pero creo que o Concello da Coruña non pode ser indiferente ante os problemas das súas veciñas e dos seus veciños. E xa sei que estamos preguntando tamén por unha decisión adoptada por unha entidade privada, pero quizá o problema sexa precisamente ese, a desatención ao público dunha entidade privada saneada e capitalizada con fondos públicos. Porque quero lembrar que a banca é a entidade resultante da privatización de Nova Galicia Banco, unha Nova Galicia Banco que foi rescatada e saneada con fondos públicos a través do FROP, unha inxección nada máis e nada menos que de máis de 9.000 millóns de euros, para logo ser vendida por 1.003 millóns de euros. Venda acompañada, ademais, dunha serie de garantías e de vantaxes fiscais que, de materializarse na súa totalidade, case equivaldrían ao prezo de venda. É dicir, despois de inxectar máis de 9.000 millóns de euros de diñeiro de todos, a entidade foi regalada. Ben, pese a que vostede fala dos problemas da banca, dende o noso punto de vista, non é de extrañar con estes datos que no primeiro trimestre deste ano a banca acadase un beneficio de 127 millóns de euros, o terceiro maior beneficio da banca española. E con todos estes antecedentes, que menos que exixir que preste un bo servizo e que non exclúa do acceso a servizos financeiros básicos a moitos dos nosos concidadáns. Estamos a falar, ademais, no caso do Castrillón, do peche dunha sucursal enclavada nun barrio embellecido. Moitos dos clientes desta oficina son persoas maiores que dificilmente poden resolver as operacións por internet. Estamos falando dun barrio que ten a orografía que ten. E sei do que falo, porque son veciño da zona. Nestes tempos de escaladas e desescaladas, dou fe de que no Castrillón a desescalada é doada, pero a escalada é difícil. En un barrio con costas tan pronunciadas, non se pode obrigar os maiores a ter que ir até a Avenida de Monelos ou a Avenida de Oza a facer unha xestión bancaria. Pero hai un argumento máis que vostede mesmo expuxo, máis alá do prexuicio que se causa aos veciños e veciñas. A Coruña era a capital financiera de Galiza. Eso era unha fonte de riqueza e emprego nesta cidade. Froito da concentración no sector bancario, da perda de entidades que tiñan a súa sede na Coruña, esta cidade perdeu esa fonte de riqueza. E que peche unha sucursal bancaria non só prexudica aos usuarios, significa seguir destruindo emprego
nun sector que era un dos motores económicos da cidade. Por iso, pedimos á alcaldesa e ao conxunto do Goberno municipal que medie, que fale con a banca e, se é preciso, que utilice toda a capacidade de presión do Concello para que a banca non siga pechando oficinas e, en particular, non peche esta oficina. Moitas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera, teño que decirlle que quen preside este goberno, a nosa alcaldesa, xa se ten dirixido á entidade financiera banca por escrito e, polo tanto, o que lle podo decir é que, ademais, lle trasladou a preocupación que nos fixeron chegar os veciños do barrio do Castrillón e que nos compartimos. Acabo de parafrasear ou lerlle textualmente un dos párrafos desa comunicación para que teña claro que é unha comunicación directa, clara, poñendo de manifesto o que é unha preocupación compartida. É dicir, compartimos a preocupación, o Goberno, a través da máxima autoridade da cidade, ten manifestado esa preocupación e ten pedido que se atenda esta preocupación posta sobre a mesa. Evidentemente, non foi só a crise económica e financiera a que afectou o sector, tamén os cambios tecnolóxicos e moitas máis cousas que darían para falar longo e tendido. Pero é certo, como vostede ten posto de manifesto, que tamén hai que ter en conta pois a pirámide poboacional, a realidade dunha poboación avellentada moitas veces e non só hai costumes, sino tamén hai necesidades. Os servizos financeiros son servizos tamén de proximidade, que se requiren. E, polo tanto, compartimos, como non pode ser de outro xeito, a preocupación que vostede puxo sobre a mesa. Mais alá dos lexítimos beneficios, hai unha responsabilidade social. E este debate non o teríamos se faláramos de calquera outra entidade nos mesmos termos, señor Jorquera. Eu podo compartir con vostede, e, de feito, comparto, que, no fondo, estamos a falar dunha desgracia que sufreu este país, que foi a perda das caixas da Aforro. Esta cidade, de forma especialmente acusada. Polo tanto, ten sentido que, cando falamos dun servizo destas características e falamos de a banca, bueno, señora alcaldesa, cando falamos de a banca, estemos a falar de algo que sentimos próximo. Eu así o percibo e, polo tanto, tamén entendo a reclamación e a reivindicación que se fai. E o Goberno, como lle digo, por boca da nosa alcaldesa, ten posto xa medidas, accións para reivindicar e para acompañar esa petición que vostede fai e que somos conscientes que é unha petición de moitos veciños e veciñas do Castrillón. Moitas grazas, señor Laje. Por favor, garden silencio na tribuna. Desculpe, non se pode interrumpir o debate. Non teñen a palabra os membros da tribuna. Pídolles, por favor, que garden silencio, non interrumpan o debate. Moitas grazas. Segunda pregunta do Bloque Nacionalista Galego. Señora Beira. Sí. Que criterios considera o Goberno local que se deben seguir á hora de cubrir a praza de dirección da Banda Municipal de Música da Coruña? Señora alcaldesa, gracias. Los criterios que entendemos que se deben seguir son los siguientes en una situación normalizada, y son estos: concurrencia pública, presentación de documentación exigida en la convocatoria, currículum del aspirante, presentación del proyecto que se quiere llevar a cabo en el periodo de tiempo que se está al frente de la banda y, por último, una prueba musical práctica con la banda. A Banda Municipal de Música da Coruña, que xa conta con 75 anos de historia, constitúe un dos servizos máis especiais do Concello da Coruña, pola súa antigüidade, polo seu valor cultural engadido, mas tamén polas características especiais canto os seus recursos humanos. A nosa Banda Municipal de Música ten un papel fundamental no acceso da cidadanía á cultura musical, achegándoa a moita diversidade de xente. É moi salientável a versatilidade da nosa banda, cun repertorio musical que vai desde obras centenarias até obras de estrea absoluta de novo repertorio.
Convén ter en conta que precisamente polas súas características especiais, deste servizo, o funcionariado da Banda Municipal de Música ten unha particularidade moi concreta. Pois ben, isto, que é o mesmo que argumentábamos no pasado mandato para mellorar os procesos de contratación e substitución dos membros da banda, cousa que seguen demandando desde a propia agrupación, é absolutamente aplicável á dirección da banda de música. O proceso que se abriu para cubrir a dirección da banda non é a que garante que se escolla o mellor director ou directora para a nosa banda. E o Goberno Municipal debería sabelo, porque en abril de 2019, a que daquela era candidata á alcaldía da cidade, visitou a Banda Municipal de Música no Coliseum e comprometeuse a tela en conta á hora de cubrir a praza de dirección da banda. E malia que se cubra a través dunha comisión de servizos, nos entendemos que, cando menos, debe comprobarse a compatibilidade e a capacidade de dirección da persoa que ocuparía o posto de xestión da propia agrupación, porque non todos os músicos son iguais, nin todas as bandas son iguais. E isto é o que piden desde a Banda Municipal de Música da Coruña, que fixeron un comunicado hai unhas semanas denunciando que senten un abandono por parte do Goberno Municipal. Falta diálogo coa nosa banda municipal e faltalle tamén a este Goberno sensibilidade á hora de entender que este non é un servizo calquera, que ten unhas características moi especiais e que en función destas debe ser xestionado. Se o que vostede me di agora é certo, pois alégrome, porque esta era unha das demandas da Banda Municipal de Música. Segundo o comunicado que emitiron, como digo, hai unhas semanas, non parecía ser a intención inicial do Goberno. Nada máis. Gracias, señora alcaldesa. Tenemos una banda municipal extraordinaria, fantástica y de una calidad excelente. Tomó posesión Juan Jocón en enero de 2020. El director de la banda municipal presentó su renuncia a la Comisión de Servicios el día 10 de marzo de 2020. No quedó más remedio que volver a convocar otra vez la comisión para cubrir el puesto, y la banda municipal pedía que fuera lo más pronto posible. El 14 de marzo se declaró el estado de alarma, lo que imposibilitaba reunir a la banda en la nueva convocatoria para ejercer la parte práctica. Como entendemos que esta es parte esencial para cubrir la plaza para un puesto tan importante y dado que el estado de alarma ha finalizado y ya podemos reunir a los músicos para la prueba práctica, se ha decidido dejar el concurso desierto y volver a convocar la Comisión de Servicios de director de la Banda de Música Municipal, incluyendo los criterios de valoración que he citado en la primera respuesta. Y he hablado con ellos y estamos contando con ellos para que ese proceso sea un trabajo en conjunto, codo a codo, para que el nuevo director dé las excelencias que esperamos todos de ellos. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Celemín. Seguinte pregunta e última do Bloque Nacionalista Galego. Señora Beira. Si considera o Goberno Municipal que o Servizo de Socorrismo está a funcionar con todos os medios necesarios? Gracias. Pola supervisión feita dende a entrada en su servicio de socorrismo, entendemos que sí teñen todos os medios necesarios. Hai unhas semanas saiu públicamente a situación en que as socorristas e os socorristas da praia de Santa Cristina teñen que facer o seu traballo. E falo, sí, da praia de Santa Cristina, porque hai un anaco desta praia, a Punta, que se lle chama, que pertence ao termo municipal da Coruña e que se vixía desde o Servizo de Socorrismo da cidade da Coruña. Saben en que condicións teñen que traballar? Molestáronse en ir até ali? Eu sí, eu fun onte. Pois ben, traballan sen un posto de socorrismo, sen case ningún material para atender as persoas
que alí poidan ter un accidente. Non teñen un posto onde resgardarse, con duchas, botiquín, material de primeiros auxilios, un lugar onde poder atender con dignidade as persoas que o precisaren. Non teñen un ambú. Saben o que é un ambú? É un aparello que se utiliza para dar aire nas RCPs. Pois non teñen un ambú. En tempos de coronavirus non teñen un ambú en Santa Cristina. A 400 metros, un posto con enfermeira, máis de media dúcia de socorristas e unha lancha do Concello de Oleiros cun salario ben máis digno que o que se lle paga por parte da empresa no Concello da Coruña. Antes de sair na prensa como traballaban, non tiñan nin pantalóns longos para os días con frío e tiñan que comer a intemperie. Agora fan unha rotación cos de Oza para comer alí. Pero isto non abonda. O Servizo de Socorrismo do Concello, para que non o souber, foi privatizado en 2012. Agora é unha concesión. A Coruña e Vigo son dos poucos lugares do país en que o Servizo de Socorrismo está privatizado. Nos concellos costeiros da comarca da Coruña xestiónase directamente desde a Administración Pública. Aquí, a empresa privada ten os socorristas mínimos que indica o prego, de maneira que se os socorristas lles acontece algo e teñen que sair da praia, a empresa xa non está cumprindo co prego. Se os socorristas queren sair comer, a empresa xa non está cumprindo co prego e xa non ten os socorristas necesarios que establece o contrato. O outro día houbo que facer un rescate múltiple no Orzán, no que tiveron que intervir 5 socorristas. No Areal, ao pé da Torre de Hércules, un socorrista tivo que atender un posible lesionado medular, só con outro compañeiro. O outro día tamén na praia de Oza, unha persoa entrou en parada cardiorrespiratoria. A empresa privada apenas pon a disposición do Servizo Municipal unhas motos que non dan máis que fallos. O primeiro día que se sacaron xa deron fallos. Unha lancha varada na area e persoas coordinadoras que non teñen a formación exixida. Estamos falando dun servizo público, cuxo titular é o Concello da Coruña por moito que o xestione unha empresa privada, do que dependen a vida das persoas que se bañan na nosa cidade. Unha cidade como a Coruña, que presume de mar, que presume de praias, que presume de bandeiras azuis e que agora hasta presume de arcos para o control de aforo, pero que non ten o persoal que traballa nas praias con medios e condicións axeitadas. Interveñan e investigan o que está a acontecer nas praias na empresa que xestiona as praias e interveñan tamén de cara ao ano que ven, intenten xestionar directamente este servizo de cara ao ano que ven, que van poder porque este contrato é só dun ano. Ben, por parte, señora Meira. Respecto do que fala da esquina da praia de Santa Cristina, decir que o espazo natural que nos compete a nós non reúne as condicións para que nos podamos poñer ali unha caseta de socorrismo. Hai un acordo, precisamente, para que a dotación de Oleiros de unha maneira cumpla e complete o servicio que temos nos ali. E, de feito, según se nos traslada, efectivamente, houve un acordo para que eso, recentemente, coa empresa, para que eso fora tamén así. A empresa cumpre, como non pode ser de outro xeito, co que se lle exixiu nos pliegos. Evidentemente, se vostede di que hai unhas queixas, lóxicamente, investigarémolas. Ata día de hoxe, efectivamente, sabemos que houve un problema puntual máis debido, precisamente, a unha cuestión de as vallas que se puxeron cando chegou a ambulancia a recoller a persoa que tiña parada cardíaca. Eso xa se vai a arranxar na mañán de mañán. Polo demais, lóxicamente, sí que podemos recoñecer que houve nun primeiro momento por o problema que existiu no cambio de contrato, porque foi axudicado unha empresa que logo non se pudo facer cargo do servizo, entrou precisamente a que xa estaba no servizo ano pasado, por tanto, coñecemento do que fai debe ter, xa non é o primeiro ano, e, por tanto, si houve un pequeno desfase no material, non obstante, temos aquí unha relación que está á súa disposición, a disposición de todos os grupos, de medios persoais, de medios materiais, de formación nos protocolos do COVID, é dicir, todo o que se exixía, fixérono.
Se vostede agora nos di que sí, que detectan que hai algún tipo de problema, por nosa banda non haberá ningún tipo de problema, vai a redundancia, en comprobalo. De feito, nos queremos deixar moi claro que se para vostedes o servicio de socorrismo é unha cuestión importante, para nós non é só unha cuestión importante a nivel político, senón tamén a nivel ético e moral. Estamos falando da seguridade e a saúde dos cidadáns, dos coruñeses e dos visitantes das nosas praias. Por tanto, teña por seguro que miraremos con lupa todo o que vostede nos está dicindo e, de logo, se podemos melloralo, non quepa a menor duda de que vamos a mellorar. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Fontán. Remata o turno de preguntas do Bloque Nacionalista Galego. Turno para Marea Atlántica, señora Delso. Sí, antes de efectuar a pregunta, señora Rei, creo que o que o presidente da Asociación de Veciños do Castrillón estaba tentando decirlle fai un momento é que vostedes aínda non lle escolleron o teléfono. Está moi ben a dialéctica, señor Laje, pero fagan de goberno. Collen o teléfono, baixen a area, e medien, falen cos veciños e falen co banco, defendan a veciñanza do Castrillón e a súa responsabilidade. Respecto á pregunta sobre a cita previa, considera o Goberno municipal suficiente prestar o servizo de atención á cidadanía nos rexistros municipais a través do sistema de cita previa? Gracias, señora alcaldesa. Señora Delso, o sistema de cita previa é o máis acaído dadas as actuais circunstancias excepcionais derivadas da pandemia para garantir o que é un equilibrio entre a prestación de servicios e a protección da saúde dos cidadáns. Desculpe un momento, señor Laje. Por favor, teñen que retirar as pancartas da tribuna, non están permitidas. Moitas grazas. Moitas grazas. Continúe. Sí. Nada, recordar que implantamos o sistema de cita previa para garantir un equilibrio entre a prestación de servicios e a protección da saúde de cidadáns e tamén dos empregados e empregadas municipais. Sí, partimos de que a cita previa é un avance e tamén é unha evidencia que o modelo de atención á cidadanía ten que ser moito máis que a cita previa. En primeiro lugar, gustaríame agradecer o traballo dos e das profesionais de atención ao público do Concello da Coruña e moi especialmente a todo o persoal do 010 que estivo durante todo o confinamento ao pé do cañón, como sempre. Coñezo ben a valía profesional do persoal do 010 e do Servicio de Interior, Rexistros, Estadística e Padrón. Tiven a sorte de traballar o seu carón na legislatura pasada e saben o que penso do traballo que fan. Nunca deixará de sorprenderme a falta de conciencia que existe neste Concello da importancia do servizo de atención ao público. É un servizo esencial que ten que ser unha prioridade política sempre, e agora mesmo todavía máis. A situación actual require poñer no seu lugar, no lugar que o merece este servizo. Son servizos esenciais e o camiño é evidente, avanzar cara a un servizo de atención integral á cidadanía, implantando a xanela única. Eu pregúntolles, onde está a Oficina de Atención e Información do Presco, esa xanela única que todos os grupos aprobamos impulsar para informar e atender a cidadanía sobre todas as axudas do Plan de Reactivación Social e Económico deste Concello? Cando pensan poñelo en marcha? Polo de pronto, o que vemos nós e calquera veciño e veciña da cidade que abriron os rexistros o pasado 18 de maio, cun servizo de cita previa que a semana pasada non tiña ocos ata setembro, para trámites de padrón que levan 5 minutos. E sabemos o que ve tamén calquera, que sacaron tardísimo as becas comedor, os campamentos, a matrícula das escolas infantis municipais, e isto xúntase coa posta en marcha do ingreso mínimo vital e das diversas axudas sociais. E saben que todas esas axudas precisan, entre outras cousas, certificados de padrón. O que significa que ten que pasar necesariamente polos rexistros municipais. E iso chamase falta de planificación e fai que todo se acumule. E que acontece? Que teñen sobrecargados aos rexistros e ao persoal do 010. Non pode ser que implanten unha cita previa dun modo nun rexistros e doutro modo noutros. É unha incongruencia. Cando pensan abrir a cita previa a todas as dependencias do Concello? Tampouco é de recibo que traten de tapar a inacción do Goberno municipal derivando todo ao 010. O 010 é un servizo de atención e información á cidadanía. Non é un servicio de xestión. A xestión correspondelle ao Goberno. Hai outro elemento preocupante. Onde está o proxecto de reforma do rexistro de María Pita que lles deixamos feito?
polo que parece nun caixón, un proxecto que mellora a distribución do espazo para traballadores e para a veciñanza. Nalgún momento van ter que facer convivir o sistema de cita previa coa presencialidade e ter un bo espazo físico e distribuído será unha condición sine qua non. Dende a Marea Atlántica pedímoslles que cambien as súas prioridades, deixen de lado a propaganda e atendan correctamente a cidadanía. É a súa responsabilidade como goberno. Se queren, podemos falar tamén da sede electrónica, ese dinosaurio. Hai un proxecto dentro da DUSI para mellorala, para adecuala aos... É fundamental, e máis nestes tempos de COVID, que a administración electrónica sexa completa no Concello da Coruña. Non quero lembrarlle, señor Laje, nin o baleiro e o desastre que atopamos ao respecto despois da fatídica legislatura do PP, nin como se atopou vostede o desenvolvemento da administración electrónica cando chegou. Sábeo perfectamente. Agora hai que completar o camiño. E dan igual os osos e os dinosaurios, se me permiten, que haberá no camiño. É urxente facer completamente telemáticos todos os órganos colexiados, tamén este pleno, e modernizar con urxencia a sede electrónica. E ten que ser unha prioridade política e de cidade, igual que camiñar cara a unha atención integral á cidadanía. Nós non imos deixar de lembrarllo. Gracias, señora alcaldesa. Señora Delso, con todo o respeto, creo que, bueno, mentras sigan vivindo do que querían facer pero non fixeron, pois vai a ser difícil que abran as portas dunha nova etapa. O comezo da modernización tecnolóxica no Concello é difícil que suscite críticas, pero vostede foi capaz de fiar diante dunha situación que eu prefiro non describir o que atopamos, porque creo que hai que mirar cara adiante. O que sí lle podo decir, que vostede supoño que non negará, é a implantación do servicio de cita previa non o inventaría a Marea, digo eu. Porque agora resulta que o problema é que acabamos de implantar o sistema de cita previa. Claro, a verdade é que non sei moi ben... Fastídiame moito ter que contestarlle nestes términos, señora Delso, pero é que non hai por onde coller o tema. É que estamos modernizando a administración municipal. Se non está modernizada será porque vostedes, que polo que vexo tiñan moitos proxectos, é dicir, páxaros na cabeza podemos ter moitos, pero despois hai unha cousa que é executar e xestionar. A implantación da cita previa, sabe cando se fixo? 7 días despois da incorporación, da primeira incorporación do persoal, dos xefes de servicio, o día 11. O persoal do Concello, despois da pandemia, se incorpora o 18. O día 19 se estaban dando citas previas nos 4 rexistros. Eu podría decirlle se isto é utilizar ou non utilizar, ou non ser consciente dos 4 meses que pasaron. Mire, que non vou perder un minuto neso. Acaba de decir algo que non responde á verdade. Vostede colla, se quere, o seu móvil, porque agora sí o pode facer, Cando tiñan proxectos na cabeza, non o podía facer. Agora sí o pode facer. Pode coller o seu móvil e mirar se pode pedir unha cita este mes. Fágao. Creo que hai que ser un pouco rigurosos cando se dice que se están esperando citas para máis tarde. Claro que se xuntaron citas. É que eu non sei se vostede sabe que entre o 13 de marzo e o 21 de xuño houve un estado de alarma en España e que estuvemos confinados 3 meses. Non entende que se poida agrupar e que poida haber un atasco. Eu, sinceramente, señora Delso, creo que hai con cousas que non se debería de facer crítica política. Respeto que o faga. Claro que sabemos que os empregados municipais están facendo un esforzo importante. Se está axustando o servizo, se está ampliando a todos os servizos municipais onde é implantable a cita previa. E xa lle digo máis, verá como a administración electrónica chega tamén aos órganos, ao pleno, ás comisións. O que si lle podo asegurar é que de aquí a que remate o mandato esta administración
sí que vai a sufrir un cambio que non vai a ter nada que ver con ter ideas nin ter proxectos. Vai a ter que ver con ter feitos. E o feito é que neste Concello non había un sistema de cita previa, e hoxe o hai. E iso significa que en vez de ter que estar esperando unha hora, o cidadán pode esperar uns minutos. E non é igual facer cola uns minutos que facelo durante horas. Esa é a diferencia entre o que pasaba antes e o que pasa agora. Feitos, non proxectos. Moitas grazas, señor Laje. Segunda pregunta da Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, que alternativas ten previsto ofrecer o Goberno local ás estudantes seleccionadas polo programa educativo Becas USA? Gracias, señora alcaldesa. La cancelación del programa de Becas USA ha sido para el Gobierno una decisión dura de tomar, pero se ha hecho desde la responsabilidad y la sensatez, salvaguardando por encima de todo la salud de nuestros jóvenes y, segundo, porque no se podía garantizar el desarrollo del programa en las mismas condiciones que se hizo en anteriores convocatorias. El Gobierno municipal está a estudiar todas las alternativas posibles siempre que sean legalmente viables. Ben, pois dos feitos e da súa xestión e do seu diálogo imos falar, señor Celemín. Vostede... Non, bueno, pois abra as orellas, se non escoita, eu estou pegado ao micro, que quere que lle diga. Ben, como dicía, imos falar dos feitos e da súa xestión e, efectivamente, pois, como xa dixo o señor portavoz e voceiro, desas críticas políticas que, no fondo, tanto lle molestan. Mire, hoxe, cando chegamos aquí, na porta, nos esperaban os conserxes dos colexios de educación. Nos esperaban por un motivo, pola falta de diálogo. Mire, vostedes convocáronos a unha asamblea. Nesa asamblea fixeronlles unha pregunta. Eles tomaron unha decisión sobre a súa xornada laboral. E o día seguinte que fixeron? Pois o que lles deu a real gana. Pero hai máis exemplos. Becas USA. Pois Becas USA é comprensible e é unha cuestión indiscutible que estamos nunha pandemia. Ninguén, e non o vai a facer a Marea Atlántica, vai a cuestionar eses termos ou a seguridade nestes momentos. O que sí que nos parece que non foron as formas, e así nos lo manifestaron as familias, señor Celemín, porque levaban meses e meses e meses recibindo correos de que isto seguía para adiante e se enteran dun día para outro a través da web municipal de que non vai para adiante. Solicitan xuntanzas e non se lles atende. O mesmo que está dicindo a Asociación de Veciños de Castellón. Solicitan xuntanzas e non se lles atenden. O mesmo que di Alas con respecto ao Día do Orgullo. Solicitan xuntanzas e non se lles atenden. E o mesmo que din outras moitas e moitas e moitas entidades. Eu xa sei que non lles gusta escoitalo. Pero isto non o dicimos nós, isto dino familias de Becas USA, isto dino familias que levan agardando pola matrícula das escolas infantís municipais, familias que están agardando tamén para ter unha resposta con respecto ás becas comedor, que, por certo, levaron 3 veces a Xunta de Goberno local a modificar as bases e, finalmente, xa delegaron na concelleira delegada para seguir facendo modificacións, Dios sabe, atacando. E fan vostedes todo isto dende unha actitude, e permítanme que yo diga así, de soberbia, porque decía antes o señor Celemín, non deron ningunha como goberno, ningunha. Home, é evidente que os nosos erros cometimos. Ninguén o vai a negar. Todo o mundo que pasa por política ven estea na oposición, ven estea no goberno. Evidentemente, no goberno é máis fácil cometer erros, se equivoca. E, home, por unha cuestión de estadística xa pura e dura, pois tamén ten algún acerto. Non lle vou pedir, eu, señor Celemín, que recoñeza nada. Non fai falla que recoñeza vostede ningunha sola medida que fixo ben a Marea Atlántica. Exemplos hainos. Non lle vou pedir que recoñeza que estivo ben o programa de patios abertos que funcionaba en 5 colexios e que podía ser unha boa saída. Non lle vou pedir que diga que estivo ben tamén a renda social municipal. Non lle vou pedir. Non lle vou pedir. Nos, aquí xa en diversas ocasións non tive ningún problema en falar dos acertos do seu goberno e hoxe pois tócanos falar dos desacertos e dos incumprimentos, porque dixeron vostedes, vou rematando, dixeron vostedes que iban a ter unha concellería específica de educación,
falso. Temos unha Consellería de Educación, Cultura, Memoria Democrática. Dixeron vostedes que íbamos a ter unha ampliación no Colexio de Curros Enríquez do comedor cara á Escola de Música, xa nos contestaron unha resposta escrita que é falso. Entón, efectivamente, pois xa sei que non lles gustan as críticas, tampouco é sinxelo facelas, pero efectivamente, pois é o que toca, falar da súa xestión. Moitas grazas. Gracias, señora alcaldesa. Señora Camián, yo creo que el problema que tiene usted es que no se centra en los temas. Si estamos a hablar de becas USA, no se puede ponerse a hablar de toda la gestión del Gobierno municipal, porque... y luego hay otro tema, ¿no? Está diciendo que no hemos tenido reuniones con las familias. Pues tampoco se entera usted, porque sí que hemos tenido reuniones con las familias. Yo he hablado en 2 ocasiones con las familias y Alcaldía también se ha reunido con las familias. ¿Para qué? Pues para explicarles por qué se habían cancelado las becas USA. El desplazamiento normalizado por los territorios de USA no se garantizaban, estaban poniendo restricciones en todos los estados. Por otra parte, no podíamos garantizar que terminase el curso en el mes de junio. No podíamos garantizar la homologación de los estudios de bachillerato y no podíamos garantizar la salud de los jóvenes. Que haga usted política de esta situación me parece lamentable. Por otra parte, el Ministerio de Cultura también ha cancelado los programas en el extranjero. Se han cancelado los programas Erasmus, los másteres universitarios, las becas de la Fundación Amancio Ortega, ACORE y Idiomas del Mundo. Iban a ser estas familias de becas USA las únicas que se iban a ir a Estados Unidos sin ninguna garantía sanitaria. Sabe que las estadísticas están siendo demoledoras. Dice el país que el virus doblega a Estados Unidos. Está viendo, vamos a ver si tengo por aquí el dato, 2.630.000 casos confirmados de coronavirus a 30 de junio, con más de 130.000 fallecidos. Hoy por la mañana decían que estaban cogiendo el dato de 50.000 afectados diarios. ¿Y usted me viene a mí con todas esas milongas? No, señora. Camián está muy equivocado. No podemos mandar a nuestros jóvenes ahí. Y se puede entender la queja desde los sentimientos de unas familias que se ven frustradas por una oportunidad única. Pero creo que los representantes públicos que aquí estamos deberíamos tener claro que son tiempos para la precaución, no de hacer partidismos con circunstancias tan serias y dar ejemplo. El programa de becas USA no está en duda. Fuimos los socialistas los que lo impusimos y estamos orgullosos de ello. De verdad que lamento su posición sobre este tema. En cuanto a las condiciones... Perdón, señora alcaldesa. En cuanto a las condiciones sanitarias sean óptimas, volverán las becas USA y todos los programas de intercambio. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Celemín. Última pregunta da María Atlántica, señora Delso. Sí, gracias, señora alcaldesa. Permítame unha breve réplica ao señor Laje. A que vostede pode coller o teléfono tamén e pagar o transporte público cunha app? A que sí? Unha app que vostedes están demorando en abrir a cidadanía para que pese a desmemoria e parece que a fixeron vostedes por arte de maxia. Igual que a administración electrónica e a nova web municipal, verdade? Vostede fala de ideas e feitos. Eu falo de ideas, feitos e moito traballo invisible que vostedes están aproveitando e iso está moi ben, señor Laje, porque son proxectos bons e necesarios para a cidade. E non agardaba menos que neste mandato remate co desenvolvemento da administración electrónica. Faltaría máis. Que valoración fai a alcaldesa Inés Rei da Consellería de Deportes en xeral e na xestión da situación dos traballadores da empresa Amartia que xestiona o Servizo de Actividades Deportivas en particular? Gracias, señora alcaldesa. Señora Delso, prefiro contestarlle tamén con feitos. Ben, non son a señora alcaldesa, que me están vostede e o señor Laje chamando a señora alcaldesa e a señora Inés Rei. Ben, non faltemos a verdade, como vostede dixo, señor Borrego, na primeira parte do pleno.
porque creo que a xestión da situación dos traballadores da empresa Martia é un bo exemplo do lamentable do seu primeiro ano de xestión. E sinto, de verdade, ter que decirlo así. Vostede asinou un informe o 28 de maio informando do fin do contrato, o que de facto significaba botar á rúa 32 traballadores. Iso, para calquera, non é coherente con decir que se defenden os dereitos dos traballadores, verdade? E non faltemos a verdade tampouco, señor Borrego, se decimos que a súa xestión na situación e no caso a Martia foi desastrosa. Tiveron que anunciar movilizacións aos traballadores, tivemos que presionar os grupos da oposición dende a Comisión de Deportes, tivo que intervir o xefe de gabinete da alcaldesa porque vostede non quería nin recibir os traballadores nin atender as súas demandas. Chegou vostede a falar de intoxicación político-partidista, porque a Marea Atlántica, xunto co resto da oposición, reclamábamos unha solución á situación dos traballadores, que estiveron máis dun mes en vilo. A presión funcionou e celebramos que os traballadores teñan garantizada a continuidade, aínda que lamentamos a suspensión das actividades deportivas no verán. Lamentamos que renuncien a facer o programa Coruña en Forma. Yo dixemos de mil maneiras na comisión, un programa ademais que se adecua perfectamente ás recomendacións sanitarias da situación que estamos a vivir e están renunciando a que miles de veciños e veciñas da nosa cidade teñan o dereito a facer actividade deportiva no verán. Persoas, ademais, que asistían durante os últimos 5 anos ao programa Coruña en Forma, persoas maiores, fundamentalmente maiores de 65 anos, que todavía precisan todavía máis este tipo de actividades despois de 2 meses de confinamento. Un ano de Consellería en exclusiva de Deporte, señor Borrego, un ano en branco, cunha xestión francamente mellorable. O que estaba chamada a ser unha consellería de referencia do goberno de Inés Rei estase a convertir nunha referencia do non facer ou da torpeza no facer. Nun ano logrou cabrear ao tecido deportivo, a traballadores, entidades. Ten todos os contratos estructurais da consellería caducados, todos. A renovación dos campos da Torre, os anuncios que comentaba a señora Martínez, non? Na última comisión confirmounos que van a demorar todavía, van a ter que agardar todavía un ano máis. Sabe cal é o balance da súa xestión o primeiro ano de mandato? Un carril runner, que é unha mala copia dunha proposta da Marea Atlántica e que nin sequera executou os seus servizos, senón o servizo de infraestructuras e a reforma dos seus despachos, señor Borrego. Agardamos que a situación mellore, pero francamente o balance que facemos é moi deficiente. Gracias, señora alcaldesa. Cando me refiro á señora alcaldesa é porque as normas de corrección deste debate penso que supoñen que lle dé as gracias a quen me dá a palabra para o mesmo, que é a presidenta desta asamblea. Non sei se vostede estaría á altura desa presidencia, pero referíame a nosa alcaldesa. Antes de nada, permítame, señora Gallego, que lle diga que eu respeto moito, e o sabe, pero quizáis debería ler exactamente o acordo da Xunta de Goberno Local con respecto que pon da continuidade do tema de Amartia. E tamén quería dirixirme á señora Cameán. Se quere, vou ser humilde, dúcias de falta de respostas, de falta de chamadas, de falta de recepcións en calquera ámbito correspondente a deporte, a turismo ou a festas, pasollas enseguida, non se preocupe que cada día aparecen máis. Señora Delso, vamos a ver, cando eu tomei posesión da Consellería de Deportes, o primeiro que me encontrei foron os contratos como estaban. O un que estaba en vigor, que viña de xaneiro de 19, era un contrato de conserxería no que o único que había era un conflito laboral entre os traballadores e a empresa. O primeiro que fixo este concelleiro é meterse nese conflicto, baixar o barro, meterse e arranxalo buscando mediar entre a empresa e os traballadores, porque delo dependería a seguridade, a solvencia e a continuidade dun servizo. Atopeime, xa non lle digo como estaba a limpeza, como estaba o mantemento e como estaba a Martia, porque eu non sei se recorda quen gobernaba aquí antes de min, antes de estar eu na concellaría. Non sei se recorda o que pasaba con a Martia tamén nos anos anteriores. Outro conflicto laboral cheo de demandas, denuncias e cuestións dos traballadores correspondentes a que non lles liquidaban as súas categorías como tiñan que facerse, que non lles que lles exixía incluso facer labores que non tiñan que facer, que non lles recoñecían antigüidades nin categorías salariais.
Tamén nos metimos nese fregado, porque o que nos importa tamén é a continuidade e a dignidade do traballo neste Concello. Antes incluso de moitas outras cuestións, arranxar as afeccións que teñen os traballadores do Concello, inda que sexan de contratas externas. E mediamos tamén e traballamos nese tema desde outubro. Non é certo que non se recibira os traballadores, non é certo que non se atenderan as súas demandas. A propia definición do pliego que xa está a punto de sair, que xa se anunciou, recolle xa que ten que estar atendida a categoría profesional, a vinculación do traballo que se fai, os horarios, a bolsa de horas, todo o que son as condicións máis dignas dos traballadores. Que me veña vostede a dicir que o que fixemos foi unha xestión desastrosa no tema de Amartya, cando de momento non ten por que haber ningún traballador en risco, nin tampouco o futuro de ningún posto de traballo perda a súa condición de subrogación, nin que se vaya a non facer porque xa se anunciou un pliego novo, nin que se vayan continuar as escolas porque delas depende ese pliego, bueno, pois, por iso lle decía que parecería moi pretencioso determinar cal foi o meu grado de satisfacción coa xestión, pero, desde logo, contestolle con feitos. Eso é o que hai agora mesmo. O contrato segue, as escolas seguirán, os traballadores manterán os seus postos de traballo e o servicio intentaremos que sexa todavía moito mellor. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Delso, señor Borrego. Remata o turno de preguntas da Marea. Pasamos xa ao Partido Popular. Señora Cendán. Gracias, señora alcaldesa. O pasado 22 de xuño, luns, vivimos na casa de todos os coruñeses un episodio de sorpresa e indignación. Estaba convocada unha sesión ordinaria da Comisión de Promoción Económica, Comercio e Turismo, unha comisión que finalmente non se puido celebrar por mero capricho político. Un feito que, como dicía, causounos sorpresa e indignación pola actitude do Goberno municipal representada ali polo señor Borrego. A pregunta é cal é a explicación do Goberno municipal para a non celebración desta comisión convocada en tempo e forma. Señor Laje. Pois, señora Cendán, a realidade, creo que xa yo respondín antes, pero non teño ningún problema. A realidade é que, fundamentalmente, o que sucedeu, como vostede sabe, é que se sucederon unha serie de situacións que foron, pois, creo que non as desesables. Non só non foron as desesables, sino que, reitero e repito, o Goberno intenta sempre facelo o mellor posible, pero hai veces en que non se acerta. Non nos doen prendas en recoñecer que o sucedido na comisión pois non é algo que nos guste, entendemos que poida haber crítica, entendemos a reacción que se produxo e creo que a todos os membros da comisión, dun xeito ou doutro, os diferentes membros do Goberno se teñen dirixido para manifestar, como non pode ser doutro xeito, pois as desculpas oportunas, dado que entendemos que eso non debe de volver a suceder. A verdade é que non sei cales foron esas situacións porque a día de hoxe ninguén nos explicou o acontecido. Dicía antes, sorprendeunos e non entendemos que nesta comisión non comparecese a concelleira suplente ante a baixa da súa titular. Sorprendeunos e non entendemos que a concelleira delegada de Comercio e Mercados, a señora Fontán, tampouco existise, pese a estar consensuada con ela a hora e o día da convocatoria e a incluírse na orde do día asuntos da súa competencia. E sorprendeunos e entendemos aínda menos que, a pesar de estar presente na comisión, porque tamén con el se consensuou a hora e o día da convocatoria, o concelleiro delegado en Turismo e Festas, o señor Borrego, dixese non a informar dos temas da súa competencia, os que, ademais, segundo ela omitiu, levaba preparados. En definitiva, sorprendeunos e non entendemos que a actitude por capricho do único representante do Goberno levase ao fracaso esta convocatoria. Primeiro, porque, de acordo co artículo 80 do regulamento, había quórum suficiente para a súa celebración. Consúlteno. E segundo, porque, de acordo co artículo 83 do mesmo, a súa presencia a efectos informativos era correcta. Consúlteno tamén. Saben que quere dicir isto? Que vostede, señor Borrego, non tiña excusa para non informar, mais optou pola falta de respeto aos membros da comisión e aos coruñeses aos que tanto vostedes como nos representamos. Aos que vostedes representan por non cumprir coas súas obrigas. Recórdolles que o seu salario o pagamos todos.
e aos que nos representamos porque non nos permitiron cumprir coa nosa tarefa de vixilancia e control ao Goberno. Sabe que significa isto, señor Borrego? Pois que un ben non quixeron dar explicacións porque carecen desa transparencia e diálogo do que tanto presumen, ou ben non queren render contas porque non hai contas que render a estas áreas que están sen proxectos, sen ideas e sen liderado. Señor Laje, señores membros do Goberno, o artigo 72 do Regulamento establece as clases das comisións e di o punto B que terán como función, e leo literalmente, o seguimento da xestión do alcalde e do seu equipo de goberno sen prexuízo de superior control e fiscalización que con carácter xeral lle corresponde ao Pleno. Vou remontando. Esta sorpresa e esta indignación leváronos os 4 grupos da oposición a presentar ese mesmo día unha queixa formal polas ausencias, mas tamén pola negativa caprichosa do representante do Goberno. Nela solicitamos á Alcaldía unha explicación, coa confianza, efectivamente, de que esta situación non volvese a acontecer. Pero, de novo, sorpresa. Esa explicación aínda non se deu, como tampouco se deron as disculpas, exceptuando as da señora Martínez Zacón, a quen lle agradecín a súa chamada o día seguinte do acontecido. Señores do Goberno, esa Coruña amable da que a veces falan era un eixo do único programa que fai un ano concorría ás eleccións municipais, ao do noso proxecto. Xa o saben porque o vimos dicindo. Gústannos que as nosas ideas gusten, pero con o tema da amabilidade equivocáronse, porque estas actitudes que hoxe denunciamos non forman parte da nosa Coruña amable, aínda que, claro, si igual forman parte da súa, así non. Gracias, señor Cendán. En primeiro lugar, creo que, vostede cumple o seu papel e me parece que fai ben en cumplilo porque é o que ten que facer. Eu entendo que lle moleste que se fale da Coruña amable, non debería de molestarlle, e moito menos da amabilidade da presidencia da corporación e da nosa alcaldesa e do goberno en xeral e en particular. E fan ben, cando hai algún erro, en poñelo de manifesto. É unha cuestión. Outra cuestión é que digan que, neste caso, a persoa que é a suplente na comisión, neste caso a señora Martínez Zacón, non acudira. A señora Martínez Zacón non estaba convocada a comisión. Eu creo que está ben poñer de manifesto cando hai algo que está mal feito. Querer regodearse ou ser fantasistas, creo que está mal. Creo que está mal. Creo que está mal. Intentar facer ataques a concelleiros cando non se poden defender, pois, en fin, creo que tempo terá vostede, igual que a min, de aprender algunhas cousas máis e seguramente sería bo que non aprendéramos este tipo de triquiñuelas porque creo que non é o correcto. Vostede mesma, na comisión, creo que fixo unha serie de recoñecementos. Eu non pretendía poñela a vostede aos pés dos cabalos e non o vou a facer. E non o vou a facer. Xa llo digo agora. Pero creo que hoxe se equivocou pasándose de frenada, porque, mire, dado que acaba de decir e que acaba de querer facer unha lectura normativa absolutamente interesada, creo que o millor, e así xa llo adianto, vou a facer unha solicitude á Secretaría Xeral do Concello para que determine que é o que pode ir a unha comisión e o que non. E iso vamos a resolvelo rápido. Vamos a resolvelo moi rápido. Absolutamente. Sí, señora Gallego, eu entendo que está ben o ataque, que decir, intentar facer un aproveitamento deso, pero non vale actuar así. O Goberno asume non ser infalible, asume ter erros, efectivamente. Agora, decir que unha concelleira suplente non acudiu e intentar utilizalo como unha arma política é algo sucio. Señora Cendán. E hai que intentar as cousas positivas da política, que hai moitas, e non aquelas que o son bastante pouco. Os membros do Goberno deron explicacións e se darán as que fagan falta sempre que sexa necesario. Pero creo que hai que medir tamén un pouco. Repito, pedín disculpas en nome de todo o Goberno por aquilo que non fora axeitado. Pero vostede, que ten unha certa responsabilidade, sabe que non actuou ben. E prefiro deixalo aí. Creo que vai a ser mellor deixalo aí. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Cendán. Señor
Laje. Mire, señores concelleiros, aínda que leven a máscara posta, eu lles escoito igual. E, ademais, sei quen fala, porque se moven cando falan polo aire. Entonces, estamos rematando o pleno. Fagan o favor de respetar os turnos de palabra de quen está facendo a pregunta e de quen está respondendo, porque é incomodísimo o run-run, non tapa o sonido tampouco, vale? Segunda pregunta do Partido Popular, señor Deus. Cando ten previsto o Goberno municipal completar o corredor verde de Novo Mesoiro? Cando se cubran todas as fases do procedemento legalmente establecido para elo. No noso proxecto de cidade, que foi o máis votado nas pasadas eleccións, outorgábamos unha importancia decisiva ás intervención nos barrios. A Coruña é barrio, Coruña dinámica, responsable, amable, Coruña contigo. Propoñíamos mellorar as condicións de todos os barrios, promovendo a súa regeneración, atendendo a realidade e as necesidades dos cidadáns. Intervencións transversais como dotar a cada barrio de parques infantís e biosaludables, plans de accesibilidade na rúa e nos edificios, recuperación do espacio público e plans de mantenimento periódicos, ampliar zonas de acougado de tráfico e peonís no interior dos barrios, mellorar a eficiencia do bus urbano mediante ampliación e mellora de líneas, horarios e frecuencias, aumentar a seguridade recuperando a policía de barrio, mellorar o carril bici ou ampliar os puntos de acceso gratuito á rede wifi nos espacios públicos. Como xa fixemos noutras ocasións, hoxe traeremos a este pleno as demandas dun barrio da nosa cidade, o de Novo Mesoiro. Un barrio dinámico, novo, no que viven casi 8.000 persoas e que quere mellorar todos os seus servicios. Este ano, no mes de setembro, empezará a funcionar o novo CEIP de Novo Mesoiro, con un investimento da Xunta de Galicia de máis de 4,3 millóns de euros, con 28 docentes, 18 unidades, 6 de infantil e 12 de primaria, 2 pistas polideportivas, unha dela cuberta, e cunha capacidade para 450 alumnos. Quizá unha das intervencións máis solicitadas sexa a posta en marcha da segunda fase do corredor verde entre as rúas Fragas do Eume e Ribeira Sacra. Este proxecto púxose en marcha co Goberno do Partido Popular no ano 2013 e consistía na creación de senllas preonís, amplas zonas verdes e áreas infantís. Despois de executarse a primeira fase e a partir de 2015 co Goberno da Marea, paralizouse o proxecto durante 4 anos e iso produciu a caducidade da cesión dos terreos por parte dos propietarios. Atopámonos nun bo momento para reactivar ese proxecto xa elaborado e dar resposta a esta demanda veciñal. Sen dúbida, outra das peticións máis recorrentes dos veciños é dotar ao barrio dun servicio de bus urbano que cubra as necesidades do barrio. A liña 21 apenas cobra as necesidades reais deste barrio, conectando este con o centro e reforzándose en momentos puntuais. Por iso os veciños piden unha liña de bus entre o barrio de Novo Mesoiro e o barrio dos Castros, que percorra o campus del Viña, Mato Grande e as áreas sanitarias do Choac e do Materno, ademais da ampliación da liña da UDC en 2 paradas para atender ao barrio. Algúnas propostas máis dos veciños deste barrio se resumen en a ampliación do centro cívico e a ampliación dos horarios e instalación dunha biblioteca, ampliación das prazas da Escola Infantil Municipal, construción de beiras rúas e ampliación das existentes na Estrada da Diputación, na zona da Rotonda de Pocomaco, Estrada de Mesoiro, Estrada de Feáns, limpeza periódica de todo o contorno vegetal do barrio ou a presencia policial máis asidua, a famosa policía de barrio da que tanto falamos. Da mesma maneira que a este Goberno municipal se atragantaron as grandes infraestructuras, debe mellorar nas non tan grandes. Os barrios coruñeses non melloraron no último ano porque continúan os problemas de limpeza, falta de mantemento integral e investimentos. Por iso, continuaremos trasladando ao Goberno os numerosos problemas dos nosos barrios, que nos trasladan os veciños e colectivos nas numerosas reunións que mantivemos. E seguiremoslo facendo porque entendemos que todos os barrios da nosa cidade merecen o mesmo trato. Moitas grazas. Ben, señor Deus, como se di normalmente non sabe como me gusta que nos faga esta pregunta. Precisamente fai pouquiños días a señora alcaldesa, en compañía do concelleiro de Urbanismo, señor Villoslada, e eu mesma, visitamos Novo Mesoiro precisamente entre moitas cousas para ver a parcela privada que se encontra entre as rúas Ribeira Sacra e Fragas do Eume. Aquelo é unha auténtica selva. E alguén podería pensar que, bueno, pois con un requerimento ás comunidades de propietarios aquelo podería solucionarse. Se non fora porque os propios propietarios, dende fai moitísimo tempo,
Están cansos de reclamar a definitiva legalización de algo, señores do PP, señor Martín Fernández Prado, que debería soarlles moito a vostedes. Porque, miren, dende aí seguramente vostedes non o ven, pero teño eu aquí, soio unha copia, dun acordo feito entre don Martín Fernández Prado e unha representante dunha comunidade de propietarios para a cesión desos terreos a cargo de que o Concello correra co mantemento e que fora un sitio de lecer público. Estou falando do 24 de setembro do 2014. En 9 meses, aquí acordan a cesión deses terreos ao Concello como un espazo libre de uso público e vostedes deixaron o Goberno municipal 9 meses despois sin que se teña constancia algunha da firmeza de tales acordos nin a través dos órganos deste Concello, nin tampouco que se teña constancia de elevación a escritura pública dos devanditos documentos, algo, por certo, ao que obriga a legislación vixente, pero, sobre todo, o propio convenio no seu punto 7. Pero ainda hai máis. A materialización parcial deste convenio supuxo unha inversión de 400.000 euros de costes de urbanización e unha obriga adquirida de completar o resto da superficie sin urbanizar que debería ser executada antes do transcurso de 2 anos dende a firma dos acordos e que de non cumprirse, como sinala o punto 6 do convenio, a cesión entendería ser resolta, cousa que tras 6 anos, incluindo neste tempo a inacción do Goberno da Marea, pois evidentemente ocorriu. E tanto é así que o solicitado informe a urbanismo dende o Servicio de Medio Ambiente con data 5 de marzo deste ano nos remite o seguinte informe urbanismo. Consultados tanto o Inventario Municipal de Bens Inmobles como o de Dereitos Reais, comprobouse que as superficies a que se refire a súa consulta e que se corresponden con os espacios interiores entre as calles Ribeira Sacra e Fracas do Eume non están incorporadas ao inventario municipal, non sendo, por tanto, de titularidade municipal. Tampouco existe constancia de que houberan sido obxecto de cesión a favor deste Concello. Pois moi ben, ou sexa, señores do PP, tanto fume para tan pouco lume. E agora aínda preguntan pola situación daquelas parcelas. Pois non é outra que aquela que se comprometeu a señora alcaldesa cos veciños na súa visita e, como di o título da oscarizada película española, volver a empezar. É dicir, requerir de cada comunidade de propietarios un acordo de cesión semellante àquel que asinou vostede, señor Fernández Prado, fai casi 6 anos, actualizando o proxecto de urbanización e axardanamiento das parcelas, é comezar a executalo canto antes para que agora sí o disfruten os veciños e veciñas de Novo Mesoiro e, dende logo, xa non será sin tempo. Nada máis, señora alcaldesa, moitas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Señora Fontán, última pregunta do Partido Popular. Señor Fernández Prado. Muchas gracias, señora alcaldesa. Permítame, antes de hacer la pregunta, señora Fontán, lo dijo usted perfectamente, volver a empezar lo que ya hicimos. 5 años perdidos para 5.000 vecinos que firmaron, fíjese, es algo que demandan, 5.000 vecinos firmaron la cesión de su suelo en Galicia. Unanimidad de todo un barrio, que es difícil conseguirlo. Fíjese, es una obra interesante. 5 años perdidos, 4 a Marea y 1 del Partido Socialista. La pregunta es, ¿qué balance hace el Gobierno municipal de cumplimiento de las mociones aprobadas durante el primer año? Señor Laje. Prado, pois, o grado de cumprimento das mocións creo que é un grado de cumprimento o suficientemente alto como vostede, se fixo un repaso, pode coñecer. Por lo tanto, penso que estamos diante precisamente dunha situación ben diferente á que vostede coñeceu cando tivo responsabilidades de goberno. E, se quere, explico-llo despois xa de forma máis detida. El 15 de junio se cumplió un año de la toma de posesión del actual Gobierno municipal, al que ofrecimos y ofrecemos nuestra colaboración para que se active y así reactivar la ciudad. Cuando hay voluntad para llegar a acuerdos, Coruña sale ganando. Llevamos más de 12 meses haciendo propuestas constructivas, más de 300 en los plenos, como las mociones relacionadas
con el plan para reactivar la ciudad vieja, recuperar la pescadería Orzán, propuestas para recuperar espacio público en casi todos los barrios, firmas de los convenios y subvenciones, o las que se recordaron hoy en el Pleno de Deportes y Ocupas, que, entre otras muchas, están sin cumplir. Cuando nosotros gobernábamos, se debatían y las que se aprobaban se cumplían. Es verdad que no se debatían todas por debatir, pero no, es verdad, porque lo primero que votamos es la urgencia de las mociones. Es la urgencia de las mociones. Y usted sabe que estamos tergiversando el fin de esas mociones. Y lo sabe perfectamente, diga lo que diga. Otra cosa es que, pues ahora se utilicen para otras cosas. Por desgracia, muchas de estas no se ejecutaron, a pesar de que algunas estaban aprobadas con el voto favorable del Partido Socialista. Y en muchos casos ni se han empezado la tramitación. Vemos que en un porcentaje muy alto el equipo de Gobierno ha seguido lo que decía una de sus concejalas, que no es competente. No estamos obligados a cumplirlas, el Pleno no es competente. Aquí no hablamos de obligación legal, sino de respeto político a este Pleno, un respeto del que hablamos hoy varias veces. Y ese respeto, respetar este Pleno, respetar también a los ciudadanos a los que representamos. Se hablaba de un año en blanco y tenemos que coincidir con ese otro grupo en que ha sido un año en blanco. Reconocemos también una cara de la moneda y reconocemos que hay mayor amabilidad y mejor trato, pero también hay una cruz, y esa es que no se avanza en la gestión y que la ciudad sigue igual que con la marea. A los coruñeses, claro que nos gustan las sonrisas de la alcaldesa, pero nos gustaría más sonreír sentados en nuevos bancos, instalados en nuevos parques, en nuevas bibliotecas y en nuevos centros cívicos. Pero la gestión no avanza tampoco. No llegan los asuntos, no llega que se aprueben los asuntos en este Pleno, ni las mociones, ni los modificativos, ni los planes en los que les estamos apoyando. Lo que hay que es ejecutarlos, si no, no valen para nada. Tuvo muchos ejemplos. Hay uno muy especial, que es un Pleno extraordinario, en el que el Pleno unánimemente le pidió a la alcaldesa que demandase a Madrid esas infraestructuras imprescindibles para la ciudad. Llevamos 2 años en blanco en inversiones en la ciudad y seguimos, después de un año de Gobierno, sin ni siquiera hacer una visita a Madrid. Vamos a seguir aportando ideas, proponiendo mociones y acciones que sean positivas para la ciudad y sus vecinos. Este incumplimiento por parte del Gobierno de las que se aprueban no nos va a hacer cejar en nuestro esfuerzo. Por tanto, le ofrecemos de nuevo nuestra colaboración, porque si este Gobierno cuenta con el PP, Coruña funciona. Si Coruña funciona, suma para que Galicia funcione. Coruña, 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 en Galicia, Galicia, Galicia. Muchas gracias. Guarden silencio, por favor, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señor Fernández Prado, o día de hoxe xa o cubreu de campaña. Está ben, cumprido a parte que lle tocaba. Vexo que, permítame a brincadeira, espero que os compañeiros de Corporación da Marea non mo tomen mal. Dicen que, a mí non mo dixeron, dicen que eles querían entrar no goberno, ahora vexo que vostede tamén dice que se contamos co PP, que tamén pode ir ben. Non sei, teñen que poñerse de acordo, se todo vai tan mal, porque querrán colaborar tanto. En fin, señor Fernández Prado, toda a axuda é ben recibida. Alégrame moito que recoñezan que o sorriso que ten a alcaldesa é de agradecer. Porque, menos mal, conceden algo, menos dá unha pedra. En fin, non hai só sorriso, hai xestión. Mire, señor Fernández Prado, vostede fala de sentarse nun banco, de bibliotecas, de centros cívicos, pero, señor Fernández Prado, se vostede as bibliotecas ás que pode ir, aos centros cívicos aos que pode ir, e casi aos bancos nos que se pode sentar, teñen o sello, teñen a marca do Partido Socialista, señor Fernández Prado. É que vostede o problema é que xa gobernou. E seguro que tamén lle pasaba como aos que gobernaron despois, que tiña ideas, sin duda, seguro que teña ideas, que ademais é certo que as ten, non sempre coincidimos, pero ideas teñen. Agora ben, bancos, bibliotecas, centros cívicos, pois xa sabe vostede, teñen unha marca, Partido Socialista. É así, doies, pero é verdade. Ollo, nós agradecemos o apoio, poder chegar a acordos, igual que o agradecemos ca Marea, co BNG ou con calquera grupo político, sen dúbida ninguna.
E de eso se trata a negociación e de eso se trata a poñerse de acordo en beneficio da cidade. Mire, pódese falar de compromisos dos do Goberno de España, que nos exiximos, podíalle falar dos compromisos da Autoridade Portuaria, a ver o que vostede me contaba, podíamos falar dos compromisos da Xunta de Galicia, en fin, plenos extraordinarios ou non extraordinarios, aquí reclamouselle que fixeran o abono do que deben por o Consorcio de Promoción da Música, a Orquestra Sinfónica de Galicia, a debe da Xunta de Galicia máis de 5 millóns de euros, e seguimos igual. Eu agardo que vostede, que parece que vai estar no Parlamento de Galicia, digo porque está nos primeiros postos da candidatura, sexa coherente co que demanda este pleno e lle pida á Xunta de Galicia, sexa con Gonzalo Caballero como candidato e presidente, ou sexa con Alberto Núñez Feijóo, sexa con quen sexa, que vostede reivindique o mismo que aquí, porque teña por seguro, señor Fernández Prado, que o que fixo este goberno é reivindicar sempre o mesmo, sin mirar a cor política de quen estaba no goberno. Vostede non pode decir o mesmo. Por lo tanto, xa non estamos nos mesmos términos. Voulle dar outro dato. Mire, hai 79 mocións aprobadas nos plenos celebrados dende xuño, é dicir, dende que está este goberno. Sabe cantas se cumpriron ata o momento? O 59,7% xa está cumprido. Ben dando traslado ás administracións requeridas, ben actuando con medios propios do Concello naquilo no que este ten competencias. Hai un 39,2% de mocións para as que se iniciaron os trámites e que están pendentes da súa culminación. E dito eso, señor Fernández Prado, vostedes gobernaron. Non precisamente vostede o adalid, o representante de que no pleno municipal se tramitaran moitas mocións ou se chegaran a tramitar mocións da oposición. É certo que tiñan maioría absoluta, co cal, pois, peor mo pon, non necesitaban mocións, o único que necesitaban era emocións. E, en calquera caso, o que non houbo foi feitos. E, se alguén ten que recordar que é o que fixo o goberno municipal do Partido Popular na Coruña, bueno, pois supoño que dirá que fixeron un túnel. Pois sí, señor Fernández Prado. Remato, señora alcaldesa, que fixeron un túnel. É verdade, algo fixeron. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje, señor Fernández Prado. Agradezo que o PP amose a súa colaboración e que non queiran crear problemas no pleno, pero xa van dúas referencias ao sorriso, vaime crear un problema na casa, señor Fernández Prado, así que imos obviar o tema. Rematan as preguntas orais. As preguntas de resposta escritas serán respondidas con carácter previo ao próximo pleno e pasamos xa aos rogos orais Grupo Mixto. Adiante, señora Martínez. Grazas, señora alcaldesa. O primeiro, o luns día 15 de xuño comezou o horario de verán que regula a entrada e saída dos funcionarios e así mesmo o horario de apertura ao público. A instrucción foi enviada por correo electrónico aos traballadores do Concello o venres anterior, o 12 de xuño, ás 13:27. Rogo que as comunicacións do Goberno aos traballadores que ben o merecen se fagan con máis previsión de tempo para poder cumprir a súa función, que neste caso é conseguir unha maior eficacia e organización en todos os servizos municipais e en aras a facilitar a conciliación da vida laboral e familiar no período estival. Dando traslado a unha histórica petición dos veciños de Mato Grande, que mesmo hai unhas semanas presentaron por rexistro a solicitude, rogo continuar coa instalación da pantalla verde iniciada en Mato Grande para exercer de barreira protectora da contaminación acústica e ambiental que provocan os máis de 100.000 vehículos que a diario circulan pola avenida de Alfonso Molina. Tras o confinamento son máis os nenos e maiores do barrio que fan uso desa zona na que se fai máis necesaria que nunca unha solución a eses problemas de contaminación que sufren máis de 3.000 veciños. O primeiro fin de semana de novembro é o último voo de Volotea posto a venda desde Alvedro. As aerolíneas suben o seu programa con 2 meses de antelación, o que significa que, como moi tarde, os novos voos de Volotea desde a Coruña deberían estar cargados en setembro. Tendo en conta que a agosto non é hábil, queda xullo como último mes para convencer a Volotea de que quede no aeroporto da Coruña. Por outra banda, o convenio con Vueling inclúe un número de frecuencias que agora toca negociar para adaptalo ás condicións do mercado e exixir que, ao menos, faga unha frecuencia semanal a Londres. Agora mesmo se están cancelando e, como mínimo, ata setembro non temos voos. Rogo, pois, que o Goberno poña todo da súa parte para negociar as condicións máis favorables para o aeroporto de Alvedro para que Volotea siga voando desde a Coruña como Vueling manteña as súas frecuencias con Londres.
E, por último, rogo que cando xa levamos máis dun ano, máis do 25% do mandato consumido, o Goberno municipal cumpra con todos os compromisos adquiridos e dos que aínda non deu conta, tanto os que se refiren ás mocións aprobadas, ese 39% do que facía mención o señor Laje, que aínda está sen atender, como os propios aos que se comprometeu o Goberno. Moitas grazas. Moitas grazas. Turno para o BNG, señor Jorquera. Ahora sí. Sí. Ben, tendo en conta o que se está alongando o pleno, vou limitarme a dar lectura aos rogos que formula o noso grupo municipal, iso sí, cunha pequena coletilla, se me permiten, emulando o señor Fernández Prado. O Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal realice cantas actuacións sexan necesarias para rematar co uso do polígono de Bío como circuito improvisado de carreiras de coches, unha práctica que representa un perigo para a seguridade das persoas e é fonte de continuas molestias para a veciñanza dos lugares da contorna. E así poderemos seguir avanzando nunha nova Coruña, nunha nova Galiza. O Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal realice cantas actuacións sexan necesarias para eliminar o vertedeiro ilegal de pneumáticos en Penamoa, asegurando que se proceda a reiterada dos pneumáticos e a limpeza do terreo. E así tamén poderemos seguir avanzando nunha nova Coruña, nunha nova Galiza. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para os rogos da Marea Atlántica. Ben, boa tarde. Nos pensamos que é o momento de reunirse cos traballadores dos representantes dos traballadores do contrato de fontes para garantir a protección e a calidade de emprego no novo contrato de limpeza e mantemento deste servizo. Así mesmo, pensamos que é un momento e, polo tanto, rogamos ao Concello da Coruña que envíe aos concelleiros e concelleiras que corresponda ás distintas comisións informativas de pleno e que os que finalmente asistan informe aos demais grupos municipais sobre os asuntos dos que son responsables, tal e como é a súa obriga. Por último, tamén é un momento, e, polo tanto, lle rogamos, pregamos ao Concello da Coruña que dote a Policía Local dos medios precisos para garantir a súa seguridade e hixiene no traballo no contexto da pandemia do COVID-19, tanto no que atinxe a limpeza e desinfección dos seus vehículos e instalacións, como no que ten que ver coa dotación do vestiario regulamentario preciso para desenvolver dignamente as súas funcións. Moitas grazas. Moitas grazas, señor... Ai, perdón, señora Delso. Quedan tres, señora alcaldesa, perdón. É o momento tamén de collerlle o teléfono, por favor, á Asociación de Veciños do Castrillón e rogamos que este Goberno municipal interceda na situación media e cuantidade bancaria co fin de non deixar que a veciñanza se vexa obligada a ter que desplazarse a outros barrios para realizar as súas xestións bancarias. Rogamos, por favor, que o Goberno municipal defenda neste caso a veciñanza do Castrillón. E rogamos tamén que o Goberno municipal revirta a caducidade dos bonos sociais do transporte público acontecidos durante os meses que durou o estado de alarma e o confinamento, dado que se están dando situacións nas que moitas familias están pagando 0,75 por cada viaxe no transporte público en vez de dos 0,23 que lles correspondería polo bono social, dado que o Concello da Coruña permitiu que caducasen estes bonos, sen ter en conta a situación de persoas que están en mellora de emprego e que non puideron renovar aínda a súa situación dado o peche presencial das oficinas do SEPE que abriron onte e hoxe algunhas destas familias que nos trasladaron esta preocupación foron hoxe e resulta que o informe que lles dá o SEPE non é válido para o Concello, entón, rogamos que, por favor, o Concello teña en conta esta situación e que canto menos dé por válido a tarxeta de demandante de emprego durante os meses de xullo e agosto, polo menos, e evidentemente que para estas familias non é o mesmo pagar 0,23 que 0,75. Grazas. Un segundo, apague o micro, señora Delso, para que poida encender a compañeira. Sí. Agora sí. O último rogo da Marea Atlántica é que a Consellería de Medio Ambiente atenda as reiteradas peticións dos usuarios e usuarias das ecohortas, axilizar o relevo das parcelas non utilizadas, facilitar a continuidade dos cultivos e rozar os camiños interiores e parcelas abandonadas para que non repercutan negativamente nas áreas traballadas.
Moitas grazas a Marea Atlántica. Turno para o Partido Popular. No sé yo si repetir, Pero bueno, van todas para deportes e para nuestra Torre de Hércules. Tendo en conta que unha das competencias municipais en materia de deportes é a promoción das actividades deportivas, e en concreto organizar campeonatos e eventos deportivos, rogo que o Goberno municipal, tendo en conta estas competencias que son de obligado cumprimento, tome medidas para dotar da máxima seguridade que permita celebrar o evento de bandeira de traíñas de Cidade da Coruña da Liga ACT que se celebrará os vindeiros 4 e 5 de xullo. Tendo en conta que unha das competencias municipais en materia de deportes é a promoción da actividade deportiva e a execución e melloras das instalacións municipais, xa que son os principais xestores dos servizos públicos debido ao grao de proximidade e ao maior coñecemento do uso das instalacións deportivas, rogo que o Goberno municipal, tendo en conta estas competencias que son de obligado cumprimento, tome medidas para o mantemento dos campos de fútbol de Terra de Labañou, Vivendas do Carme, como instalación municipal que é, estando actualmente inutilizable por a práctica deportiva. Tendo en conta que unha das competencias municipais en materia de deportes é a promoción da actividade deportiva e a execución e melloras das instalacións deportivas municipais, polo grau de proximidade e maior coñecemento do uso das mesmas, rogo que o Goberno municipal adopte as medidas oportunas para a reforma do polideportivo de Bens, como instalación municipal que é, atendendo ás peticións veciñais ao respecto. E, por último, tendo en conta que unha das obrigas de toda a Concellería é o mantemento das distintas rúas, prazas e parques do termo municipal e sendo a Torre de Hércules un símbolo da nosa cidade, tarxeta de presentación principal e sendo patrimonio da humanidade, rogo que o Goberno municipal arranxe o entorno da Torre de Hércules, do Paseo dos Menires e de Punta Herminia, que se atopan nun estado lamentable con escaleiras cheas de maleza e barandas rotas e os estanques abandonados. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moitas grazas. Remata xa o pleno ordinario e sendo as 7:15, queridos compañeros e compañeiras, é a hora do cambio. Faino por ti. Así que chegou a hora do cambio, rematamos o pleno ordinario, pasamos xa ao escano cidadán. As caras gafas non se levan moi ben. Sí. Bueno. Un segundiño, por favor. Dona María de la Trinidad, Palacios Raposo. Eso é. Correcto. Ben, pois ten vostede o uso do escano cidadán, ten como os concelleiros para as mocións 3 minutos, aínda que de cortesía deixase un pouquiño máis de tempo. Adiante cando queira. Vale. Pois como decía a señora alcaldesa, son Trinidad Palacios, son sociosanitaria do Servizo de Axuda no Fogar aquí na Coruña e, ademais, son membro da recén creada plataforma SAF Galiza. A plataforma SAF nace da necesidade de facernos visibles, ademais de loitar por uns servicios sociais públicos de proximidade e de calidade. Todo isto, nós estamos seguros de que vostedes todos e todas coñecen o que é o Servizo de Axuda no Fogar. Estamos seguras. Pero permítannos que lles expliquemos un pouquiño ou que lles refresquemos a memoria, engadindo algúns datos que o mellor descoñecen ou o mellor non os queren coñecer. O Servizo de Axuda no Fogar é un programa de catálogo de servicios comunitarios da Xunta de Galicia e de competencia municipal. A súa finalidade é que poidamos envellecer e morrer no mesmo lugar que nos eleximos cando tiñamos capacidade para facelo, rodeados das nosas cosas e dos nosos seres queridos. Para prestar estes servicios a nós, as sociosanitarias, exíxenos unha titulación en técnica de atención sociosanitaria ou unha acreditación profesional, que é un certificado de profesionalidade que acredite a nosa capacitación. Voulles contar as tarefas que facemos diariamente, normalmente de luns a sábados. Aseo da persoa usuaria, alimentación, administración da medicación pautada, pequenas ou ás veces non tan pequenas curas, mobilizacións, cambios posturais,
estimulación física cognitiva, acompañamento, xestións varias, etc. Pero, ademais, tamén facemos camas, barremos, fregamos, limpamos baños, cociñamos, poñemos e recollemos mesas, fregamos platos, tendemos e recollemos roupa, planchamos, limpamos polvo, mantemos a orde, etc. E, ademais, probablemente o máis importante do que nos facemos é que escoitamos, empatizamos, consolamos e damos cariño. Non sei se vostedes saben o que é que unha usuaria che diga grazas por falar conmigo. Ou non sei se saben a que a filla de unha usuaria te chore no ombreiro, literalmente, e che diga grazas por escoitarme. E tampouco sei se saben o que é enfrentarse a usuarias e usuarios con demencia ou Alzheimer en fase agresiva que te pegan, emprenden a bastonazos contigo ou que te ameazan con un coitelo. Pois iso é o día a día do que nos facemos as auxiliares de servicio de axuda no fogar. Todo isto aínda encima en condicións máis que precarias. Nos temos contratos a media xornada ou menos, sen axudas técnicas, todo a base de poñer as nosas costas e a nosa saúde, desplazándonos de un lugar a outro, dun fogar a outro, polos nosos medios, sin cobrar os desplazamentos, tendo que dar voltas e voltas pola cidade para aparcar, ou pagando do noso peto parking, hora ou autobús. E aínda encima, as empresas concesionarias axustan os tempos de desplazamento entre domicilios o mínimo, é dicir, o que nos obriga a ir correndo dun servizo a outro para non chegar tarde, que moitas veces chegamos tarde, as cousas como son, porque non nos dá tempo. En realidade, as sociosanitarias do SAF traballar incluso costanos diñeiro, non só porque cobramos moi pouco, sino porque temos todos estes gastos a maiores para poder desempeñar o noso traballo. E aínda encima somos o que hoxe en día tan lamentablemente está de moda que se di traballadoras pobres, porque a maioría non chegamos ao salario mínimo interprofesional, non chegamos. Son salarios de miseria e imposibilidade de mellora, porque en vez de completarnos a xornada, contratan a máis xente a xornada parcial. Bueno, para falar do estado da situación durante a pandemia, durante o estado de alarma, necesitaría un pleno inteiro, e non é esa a miña intención, pero sí que lles podo resumir, falta de EPIs, as primeiras semanas nos saímos con un babi aberto e luvas, nada máis, nin mascarilla. Falta de protocolos de prevención, de controis, a parte de medo, incerteza, sin facernos os test, e obviando que nós somos correas de transmisión, porque nós vamos de un domicilio a outro, e as primeiras semanas o fixemos sin ningún tipo de protección, nin máscaras. En realidade, nós asumimos moitas máis responsabilidades das que nos corresponden. En realidade, a verdade é que só as que vivimos esta situación somos capaces de entender como chegamos a sentirnos. E un dos motivos da nosa precariedade é que o servicio o presta unha empresa privada. O importante é o negocio. E canto mellores condiciones salariais teñamos as traballadores, pois evidentemente menos lucro para a empresa. Outro motivo é a falta de convenio, o último de data de 2011, pero bueno, eso xa ocuparémonos de tirarlle das orellas aos sindicatos tamén. Pero nós non somos as únicas perxudicadas, xa que a calidade do servicio merma tamén. O único que mantén a calidade é o sacrificio das traballadoras. Non hai ningún tipo de control por parte do Concello da Coruña sobre as empresas concesionarias do SAF. Non se resolven as queixas das persoas usuarias. Bueno, xa non falemos das persoas que están pendientes de valoración ou de concesión do servicio, porque onte leín, ademais, que en España morren cada día 106 persoas esperando as axudas á dependencia. Non sabemos tampouco que efecto tivo o coronavirus nas auxiliares de axuda a domicilio e nas nosas usuarias e nosos usuarios, porque hai un total hermetismo sobre este asunto. Non sabemos cantas hai contaxiadas ou cantas morreron. Non se fixeron, aínda estamos esperando que nos fagan uns test para saber se estamos contaxiadas ou non.
O que sí sabemos é que a privatización non mellora a calidade do servizo e non aforra cartos ás arcas municipais. E estamos convencidas de que concordan con nós en que hai beneficios que non se miden en termos económicos. Somos profesionais especializadas, esenciais, mulleres cualificadas, e falo sempre de mulleres porque o 97% das traballadoras deste sector somos mulleres. Tamén as usuarias, en realidade a maioría son mulleres. Nosotras tentamos mellorar os nosos coñecementos polos nosos medios, porque a empresa tampouco se ocupa da nosa formación continua. Porque nós sí que somos profesionais, estamos entregadas ao noso traballo e o que pretendemos é dar cada día máis calidade de vida ás nosas usuarias e aos nosos usuarios. Pero a verdad, nin estamos valoradas nin somos tidas en conta. E o que sentimos é que con esta pandemia, que foi o que puxo de manifesto aínda máis a precariedade na que vivimos, é que tanto a sanidade como a dependencia foron os sectores ou son os sectores máis castigados desta pandemia. Entón, por todo isto, moito máis, que non quero alargar, quixemos traer ao pleno unha pregunta e un rogo. O rogo é unha reunión coa señora alcaldesa e coa persoa responsable de servicios sociais para tratar cuestións que nos pensamos que xa non poden esperar máis. Tamén aproveitamos para poñernos a disposición de todos os grupos políticos para, se queren ampliar a información ou que lle demos máis detalladamente a situación na que estamos vivindo. A pregunta é: vai o Concello da Coruña a facer algo para mellorar a situación das traballadoras e dos usuarios? E xa para rematar, gustaríanos que todos vostedes fixeran unha reflexión persoal, honesta, contéstense a sí mesmos. Vostedes farían todo o que nos facemos por 5 euros e pico a hora? Gracias pola atención e lembren que todos somos potenciais usuarios do Servizo de Axuda ao Fogar. Grazas. Moitas grazas. Señora Palacios, valle responder, agarde, que valle responder a concelleira de Benestar Social brevemente. Pode sentarse, si quere. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, Trinidad, en primer lugar, yo seguramente crea usted que son palabras huecas, pero yo creo que hablo en sentir no solamente de este grupo municipal y de este Gobierno, sino de la totalidad de la corporación, cuando sabemos perfectamente cuál es el trabajo que ustedes desempeñan en el día a día. Porque además de dedicarnos a la vida de la política, pues todos, en mayor o menor medida a lo largo de nuestras vidas, tenemos dependientes pues en nuestro entorno más inmediato y sabemos, por lo tanto, lo que implica su cuidado y lo que implica en muchas ocasiones el poder respirar y, por lo tanto, delegar el cuidado de quienes más queremos en profesionales como ustedes. Yo, desde luego, como concejala de Bienestar Social, por la responsabilidad que en este momento me toca, quiero reconocerles, como ya lo he hecho con los representantes sindicales, tanto de la FIGA como de UGT, como de comisiones obreras a lo largo del COVID, con los que he mantenido, creo, que una comunicación fluida en todo momento, el reconocimiento a su trabajo. Yo no quiero escapar de la pregunta que usted hace acerca de qué vamos a hacer como Gobierno municipal para mejorar su situación. Usted bien sabe que en este momento existen 4 SATs. Existe una partida presupuestaria para ampliar con un nuevo SAT lo que tiene que ser dar respuesta a una demanda ciudadana y que indudablemente en esa nueva contratación que se está preparando tiene que reajustarse lo que viene de hace muchos años. Y con esto no estoy descargando la culpa en gobiernos anteriores, ni mucho menos. Desafortunadamente, cuando uno efectúa una serie de contrataciones en la administración pública donde no existe esa flexibilidad que en muchas ocasiones nosotros quisiéramos, pero por puros mecanismos de control, uno se ve acotado a lo que los contratos en un determinado momento establecen. Y en eso, desgraciadamente, también se encuentran unos precios por hora que no son, desde luego, en este momento, los más adecuados. Yo lo que sí quiero decirle es que por parte de este Gobierno municipal y por parte de esta responsable política y por parte de mis compañeras funcionarias que trabajan en la Oficina de Atención a la Dependencia, es
no es cierto que no se efectúe un control sobre las empresas. Yo le puedo decir que durante horas, en muchas ocasiones, también pues trabajadoras de este ayuntamiento se las pasan en tareas que no son en ocasiones fáciles de control y supervisión de las empresas, que los requerimientos que se le efectuaron a las empresas para que las dotaran a ustedes de EPIs fueron incesantes y que ante su silencio, bien sea porque no tuvieran las EPIs, bien sea porque, no voy a entrar a valorar lo que no sé. Lo cierto es que fue el Ayuntamiento de A Coruña el que, con las aportaciones, a medida que nosotros íbamos disponiendo de los equipos de protección individual, se fueron trasladando, en primer lugar y de manera prioritaria, a las auxiliares de ayuda a domicilio. A ustedes y a quienes, pues en el momento de la pandemia estaban en la calle fundamentalmente trabajando con los colectivos más desfavorecidos. No le voy a dar ahora las cifras de las entregas de EPIs son públicas y lo cierto es que, que después de hablar con los representantes sindicales en las primeras semanas, lo que nos trasladaban es que no se les entregaban a las auxiliares a domicilio con la misma celeridad que nosotros se las dábamos a las empresas, lo que hizo que a medida que nosotros íbamos haciendo las entregas se les iba comunicando a los representantes de los trabajadores. Para no extenderme tampoco más, decirle que nuestro compromiso está en que los nuevos pliegos de contratación recojan lo que tiene que ser un trabajo absolutamente dignificado por la importantísima labor que hacen ustedes, que indudablemente no está pagada para lo que ustedes hacen. No solamente el limpiar, los cambios posturales, los aseos, sino, como ha dicho usted en muchas ocasiones, dar soporte a quienes en una situación muy delicada y muy vulnerable se ven tantas veces solo. Por lo tanto, yo quiero darle de nuevo las gracias por todo lo que ha sido un trabajo incesante que nos ha ayudado, desde luego, a contener a esa parte, a darle cobijo y darle respaldo a esa parte más vulnerable de la sociedad en estos momentos que fueron tan complicados para todos. Y nuestro compromiso, en hacerlo, desde luego, de manera justa en lo que tienen que ser los nuevos pliegos de contratación. Sí. Moitas grazas, señora Palacios, pola súa intervención, por vir esta tarde aquí ao Concello. Moitas grazas. E o turno xa para don Juan Manuel Iglesias Díaz. Adiante, cando queira, señor Iglesias. Boas tardes. Son un traballador das fontes ornamentais da Coruña desde o 2 de maio do 96. Presto os meus servicios para UTE Fuentes, que está composta polas empresas Anja Roa de Rivas Boquete, desde o 1 de febreiro do ano 2012. Desde o primeiro día que entramos desta empresa xa se empezaron a vulnerar todos os nosos dereitos. Cambio de horarios, baixada de sueldos, incumplimiento de pliego e tal. Desde entonces levamos tres concellos, tres gobiernos, PP, Marea e agora PSOE. Estuvemos denunciando todo durante todos estes anos, inspección de traballo, horas que non se pagan desde fai máis de 2 anos, baixando sábados, domingos, festivos, cando temos calquer incidencia baixamos gratis. Ganamos no Tribunal Superior de Justicia, seguimos sin cobrar. Denunciamos que a Marea chegou á solución de que tumbaron a licitación do anterior contrato. Volveuse a licitar, agora fai un mes e pico ou algo así. Eles recurren, o que saliu, recurriron ao Tribunal Administrativo de Contratación Pública da Comunidade Autónoma de Galicia. Que fan con isto? Perpetuarse no puesto e seguir engañando o horario público. Somos 6 traballadores, un encargado e unha ingeniera a media jornada. Temos estado traballando tres traballadores. O do encargado non sabemos se traballa aquí ou está traballando ao outro lado, pero sigue cobrando dos impuestos municipales. E moito nos tememos que isto seguirá toda a vida así, porque
as seguintes empresas que queran contratar ou que queran licitar o novo pliego non o fan nas mesmas condicións, posto que creo que deben poñer todos os traballadores. Esta empresa non os pon. As vacacións aquí non se instituíron nunca. Son 6 meses que están cobrando a parte. E iso quedou demostrado. Teño aquí toda a documentación de todas as vacacións, teño que solicitalas a través do xuzgado para poder escollelas, porque senón non as dan. E así, unha tras outra, tras outra, tras outra. Fixemos un día aquí unha manifestación, e iso, estamos cansados de sempre estar reivindicando o mismo. Estamos esperando a ver se nos dá unha solución. Moitas grazas, señor Iglesias. Vai responder o concelleiro de Urbanismo e Infraestructura, señor Díaz Villoslada. Sí, boa tarde, señor Iglesias. Efectivamente, como relata, somos coñecedores, porque tivemos en varias ocasións a oportunidade de falar desde a Concellería coa representación sindical e cos traballadores directamente de esta serie de diferencias laborais entre os 7 traballadores da contrata e a actual empresa adxudicataria. É certo que a licitación que se promovera durante o mandato anterior non fora adiante. Nos estamos agora licitando outra vez o contrato. O pasado día 25, como saben, remataba o plazo de presentación de ofertas. O actual adxudicatario presentara un recurso diante do Tribunal de Contratación da Comunidade Autónoma que o día 29 desestimou ese recurso por parte do contratista e, polo tanto, desestimado ese recurso, a licitación continúa. Nos consta que, aparte de que continúa a licitación, pois hai unha serie de empresas que se teñen presentado a esta contratación. Nos pliegos están garantidos, entendemos que está garantida a subrogación do cadro de persoal e, en ese sentido, o que sí lles podo manifestar é que, aparte de que esta licitación entendemos que xa vai por fin adiante e que está garantida, como lle dicía, a subrogación, que a adxudicación que está sometida ás normas da contratación pública recaia, evidentemente, na mellor oferta, sendo conscientes, porque temos falado en máis ocasións, de que o actual adxudicatario non está sometido a unha prohibición legal de participar, pero hai outras ofertas que se valorarán e esperamos, e yo digo con sinceridade, que a nova contratación abra unha nova etapa de xestión e de relacións laborais. En ese sentido, pois estaremos vixilantes porque sí que, efectivamente, con motivo da nova adxudicación, cambiaremos algúns dos sistemas de control da contrata. Mais nada, gracias. Moitas grazas, señor Iglesias, pola súa participación neste pleno. Ten agora a palabra, en último lugar, dona Carmen Pico Abad. Buenas tardes. Antes de nada, agradecerles a todos ustedes 5 minutitos que me van a escuchar. Lo que vengo a contarles, pues con todo respeto, perdón si no utilizo el lenguaje político que tendría que realizar, pero bueno, soy persona de la calle, ¿vale? Antes de nada, agradecerles esos 5 minutos de su tiempo, sin incluir al Partido Popular, que en varias ocasiones hemos solicitado unas cuantas citas con ellos, pero nunca han querido concedérnosla, entonces no podemos agradecer algo que no nos han dado. Nos gustaría agradecer, pero en este caso, bueno, nos van a tener que escuchar igual. Entonces, gracias igual, ¿no? Aunque sea a la fuerza. Vengo en representación de los familiares de usuarios de las residencias y de la dependencia, la Federación Rede, y de las víctimas y sus familiares de esta pandemia, para apoyar una moción del Concello de A Coruña para que inste a la Xunta a que explique con transparencia y que investigue lo sucedido en las residencias de Coruña, donde ha entrado el coronavirus y se han producido tantas muertes. Algunas de estas residencias fueron Santa Teresa de Llornet, Fogar Bellogar, El Portazgo, Remanso Claudia Somoza, Domus Vi Concepción Arenal y Domus Vi Mato Grande.
Personalmente, mi madre estaba en Domusví, Mato Grande, cuando fue infectada el día 1 de abril, según el médico. En 5 días se podía producir una tormenta de inflamaciones y hasta podría fallecer. Con este pronóstico, pues mis 3 hermanos y yo intentamos varias veces que la residencia nos hiciera una videollamada, pues llevábamos casi un mes sin poder verla, pero todas las veces que lo intentamos siempre nos lo negaron, alegando que no podían porque se podían contagiar. Mi madre era dependiente precisamente por las 4 caídas que tuvo dentro de esa residencia y que la dejaron en silla de ruedas hasta el día de su muerte. Me pregunto que si tenían miedo de contagiarse tampoco entraban a lavarla, ni a darle el desayuno, ni la comida, ni la cena. Durante esos 5 días, llamando a la residencia para saber su evolución, siempre nos decían que estaba bien, sin fiebre, ni tos. De repente, el 6º día nos llaman comunicándonos que había fallecido. Ese día ni siquiera nos dieron el pésame, ni el médico, ni la directora de la residencia, y de forma fría y tajante nos explicaron que falleció por coronavirus, tal y como escribieron en su certificado de defunción, y que avisaron ya a la funeraria que a las 12 horas habría que incinerarla. ¿Saben? Ya no pedimos poder despedirla, que va, eso era un lujo, pero como mínimo poder certificar que mi madre era quien iba dentro de esas 2 bolsas herméticas y dentro de ese féretro para incinerar. Tampoco pudimos certificar que era ella. Yo no sé quién se incineró allí, si era ella o la caja iba vacía. No lo sé, no lo pude ver. No sé ni siquiera si esto es legal. Aún hoy estamos en shock. Es muy duro el fallecimiento de una madre, pero es demoledor saber que se le ha negado la posibilidad de sobrevivir llevándola a un hospital por no ser candidata a UCI, por su edad o por sus patologías, según nos contestó el médico de la residencia. O sea, mi padre, médico de la ciudad de toda la vida, salvando vidas toda su vida, mi madre cotizando a la Seguridad Social toda su vida, para que en el momento que lo más lo necesitaba, que es cuando ya no puede trabajar, decidan dejarte morir por tu edad o por tus patologías. Cuando además en Coruña la UBI no estaba colapsada como en Madrid o Barcelona. Pues tuvo que morir sola en una habitación, atada a la cama, preguntándose dónde estarían sus 4 hijos y sin entender por qué no tenía ni una mano que agarrar en el viaje más difícil y solitario de su vida. Pues sí, la dejaron morir. Por ello les pediría a todos y cada uno de ustedes respeto y unidad. Respeto, sí, a todos esos ancianos que se han dejado morir. El pasado 26 de junio, desgraciadamente, estaba viendo en la Diputación de Coruña un pleno para instar al Parlamento de Galicia para una investigación sobre las residencias de ancianos de Coruña, antes, durante y después del COVID, y sinceramente, créanme, que sentí vergüenza ajena, escuchando a la señora Rosa Gallego. Igual me pasó hoy, sentí vergüenza ajena, escuchando a la señora que está detrás de la señora Rosa Gallego. Por favor, un poco de dignidad humana. No hagan demagogia barata y dejen de echarse las culpas unos a otros y no frivolicen con las muestras de nuestros familiares. Si la Xunta es la última responsable en Galicia de las nefastas decisiones con su protocolo de dejar morir a un anciano por su edad o por sus patologías, tengan un mínimo de decencia en asumir su responsabilidad, ya que no se debería de premiar un negocio que prioriza los beneficios económicos a las vidas humanas. Un negocio que maximiza sus ganancias a costa de la mínima inversión en servicios a sus usuarios. Esto es hacer una pésima gestión para las vidas humanas, que lejos de premiar y subvencionar, como hizo la Xunta, con algunas de estas residencias, habría que expedientar. Lo peor es que esta negligencia con el COVID no es nueva. Hay multitud de denuncias anteriores. Se abren expedientes y no ocurre nada. Continúan las deficiencias y no se corrige nada. Se mira para otro lado y a la otra subvención. ¿Pero qué pasa? ¿No se dan cuenta que ustedes también serán ancianos? Son malos hasta para ustedes, gestionando. Actualmente las residencias de ancianos facturan en nuestro país 4.500 millones de euros al año. Es un negocio demasiado rentable donde se cobra mucho y se invierte lo mínimo. Y nuestra salud no se puede poner en venta. Por ejemplo, Domusví está en manos de empresas anglo-francesas que además van a parar a fondos buitre. Los ciudadanos estamos hartos y vamos a exigir responsabilidades hasta el final. No vamos a permitir que esto ocurra nunca más. El trabajo de nuestros legisladores, de los políticos que sostenemos con nuestros impuestos, es depurar responsabilidades,
e definir un modelo válido e humano de residencias públicas e de controlar verazmente que se cumplan esas normas establecidas. Estas vidas humanas que se han perdido merecen el máximo respeto. Por ello, queremos y exigimos que se abra una investigación. Queremos saber lo que ha pasado dentro de estas residencias, porque transcurridos 105 días desde su cierre, a los familiares en marzo, ni siquiera sabemos el número cierto de fallecidos. 36 según la Xunta, pues no, 60 según las asociaciones de familiares. Por ello, queremos saber qué deficiencias hubo. Queremos saber por qué no se les derivó a un hospital. Queremos saber con qué ratio de personal se contó y si era cualificado. Según tengo entendido, a mi madre la atendió una señorita que sí había hecho el curso de auxiliar de enfermería, pero la única práctica que había tenido había sido en una veterinaria. Queremos saber cuántas bajas de personal hubo y cuántas se cubrieron. Queremos saber qué control de protocolos se pusieron en práctica. Queremos saber cuántas inspecciones se hicieron, su seguimiento y sus consecuencias. Y queremos saber todo esto porque nos ampara el derecho a saber la verdad y el derecho a la dignidad y a la justicia, según nuestra Constitución y nuestro Estatuto Autonómico de Galicia. Y si ustedes no son capaces de realizar el trabajo que la sociedad les demanda, quizá esté llegando el momento de crear una sociedad alternativa, una sociedad donde se ponga al frente personal civil más cualificado y más profesional. Esto tiene que cambiar. Ya no nos vale el silencio administrativo. No nos vale que pidamos cita y que no nos la den. Ustedes están trabajando aquí con nuestros impuestos. Entre todos queremos hacer bien las cosas. Entonces vamos a dejar de ser tan políticos, tan políticamente correctos, y vamos a bajar a la realidad y ser más sociables, más serios y más éticos en beneficio de todos. Si después de este genocidio ustedes deciden no apoyar esta investigación o abstenerse, como han hecho hoy, y no somos capaces de cambiar este modelo de residencias, donde prima el beneficio económico a las vidas humanas, díganme una cosa, a ver, ¿quién de ustedes me puede contestar esta pregunta? ¿Qué nombre creen que le pondrán nuestros hijos a esta sociedad actuando así? Tenemos una cuenta pendiente con nuestros ancianos. Por ello, primero, vamos a depurar responsabilidades. Y segundo, vamos a estudiar fórmulas sociales que funcionen, que sean más sociales y eficaces. Hay que crear una ley de residencias y crearla ya, donde se destinen recursos e inversiones públicas y de calidad al cuidado de nuestros mayores. Ahora mismo yo no sé cuál será la mejor fórmula. Lo que sí sé es que la actual no es la adecuada. Para terminar, decirles que les rogaría que esta intervención no cayera en saco roto. Por ello espero el compromiso y la seriedad de todos y cada uno de ustedes. Porque aparte de políticos, les recuerdo que también son personas y llegarán ancianos, igual que nuestros familiares fallecidos. Y seguro que no les gustará morir sin derecho a la asistencia a un hospital o morir completamente solos en una habitación, sin una mano que agarrar, en el viaje más duro y difícil de su vida. Muchas gracias por su atención y buenas tardes. Non, por favor, non se pode aplaudir no salón de plenos. Moitas grazas, señora Pico. Pode quedar, se quere, porque vai responder, non quere resposta do Goberno. Pois moi ben, rematamos aquí xa este pleno ordinario. Moitas grazas a todos e a todas e moi boa tarde.